Bueno, antes de nada, comentar que había unhas palabras pedidas, pero, bueno, a norma é que se espera hasta o final do pleno e se fora unha, pois, bueno, poderíamos facer unha excepción, pero é que hai máis palabras pedidas, entón, o lóxico é que se espere e que se siga a norma hasta o final do pleno. Bueno, pois, boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á sesión plenaria do 2 de 10 de 2025 coa seguinte orde do día. Punto número 1. Aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 4 do 9 do 2025 e da sesión extraordinaria urxente de 11 do 9 do 2025. Non hai nada, queda aprobada. Nun punto número 2, dación de conta das resolucións de alcaldía dende o número 1032/2025 a 1215/2025. Punto número 3. Aprobación se procede do acordo de non disponibilidade de crédito orzamentario proposta 2025/G006/000-343. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Hola, bo día, boa tarde a todas e todos. Bueno, pois en canto ao acordo de declaración de non disponibilidade de decreto orzamentario, aprobada a liquidación correspondente ao exercicio 2024, mediante declaración de alcaldía de febreiro de 2025, resulta un importe remanente de tesourería de gastos xerais negativos por un importe de algo menos de 84.000 euros, polo que é preciso tomar a adopción de algunhas medidas que establece a lei. Entre as medidas sería acudir para solicitar ao concerto de operación de crédito polo seu importe, realizar nos orzamentos un orzamento con superávit por importe superior a esta cantidade ou a declaración de non disponibilidade. Entre as tres opcións que se barallaban, nos adoptamos por esta declaración de non disponibilidade de decreto e, entón, polo que traemos aquí a aprobación da corporación, pois adoptar un acordo de non disponibilidade de decreto por importe de algo menos de 84.000 euros como medida correctiva do remanente de tesourería negativo que reflexa a liquidación do exercicio 2024. O acordo de non disponibilidade proponse a seguinte aplicación polo importe indicado e non prevé alterar o normal funcionamento dos servicios públicos. Moi ben. Partido Popular. Moi boas tardes a todos. O Partido Popular vai a votar en contra desta proposta de alcaldía, como se anunciou na Comisión de Facenda. Os motivos polos que vai a votar en contra non son que temos este remanente de tesorería de 84.000 euros, que me imagino que se dirá aquí que non é moito, é precisamente porque temos un remanente de tesorería negativo. Non é tampouco porque chegamos a esta situación porque as arcas do Concello de Fene no ano 2024 se veron aminoradas en casi 1.700.000 euros de facturas pendientes do ano 2023, tampouco é porque este ano temos as contas minoradas máis de 2,5 millóns de euros de facturas do ano 24 que quedaron sin pagar. O sea, non é pola xestión máis ben, a falla de existencia de xestión na área económica, a falla de control económica, o endeudamento das arcas deste Concello e, polo tanto, o dos veciños e dos veciños de Fene que se verán aminorados os seus servicios e tamén as inversións que se podan facer así. Todos os argumentos que reiteramos e repetimos aquí, esa ausencia total de control sobre o gasto e sobre o pago aos distintos proveedores poderían ser motivo máis que suficiente para votar en contra desta proposta. Pero xa simplemente na súa lectura se establecen os artigos que di exactamente en caso da liquidación do orzamento co remanente de tesorería negativo, como este caso, evidentemente existen tres opcións. A primeira delas é propoñer ao Pleno a reducción do gasto do novo orzamento por cuantía igual ao déficit producido, a eses 84.000 euros. O Concello de Fene tiña un orzamento prorrogado do ano 2024 e tamén esta mesma lei
non é por o que o diga eu, sino o di o informe de intervención que traen ustedes na proposta, o informe técnico, di que se ten que aprobar, levar ao pleno na primeira sesión plenaria. Resulta que a liquidación do orzamento se aprobou o día 28 de febreiro de 2025. Estamos en outubro. A primeira sesión plenaria sería a do mes de marzo. Ustedes, aparte de non ter control do gasto, de inexistencia absoluta na xestión económica. Inda por riba, ni siquiera cumplen os plazos que establece a lei. E se salvan porque veñen aquí ao pleno e cos votos do Partido Socialista pois están salvando estas circunstancias. Porque aquí como si son 5 euros, pero son 84.000 euros que conlevan pois eses 1.800.000 euros que vimos arrastrando, este ano 2,5 millóns que arrastramos do ano anterior, e o ano que ven vai a ser igual. E ainda por riba as medidas que lles obliga a lei son incapaces de traelas ao pleno en tempo e forma. Eu xa non digo no mes de marzo, pero poderían ustedes traelas, tuveron abril, tuveron maio, todo verán, e a traen en outubro in extremis, porque ustedes se acordaron cun incumplimento que posiblemente, xa nos rogos e preguntas que lle faremos, ben motivado por esos requerimentos que lle chegan do Consello de Contas en relación coas contas municipais deste Concello. Tamén me chama poderosamente a atención que outra das opcións era acudir a unha operación de crédito. Sabe vostedes que o Partido Popular non está a favor disto, cando nas nosas legislaturas deixamos a débeda do Concello en deudo cera. Pero, sin embargo, vostedes este ano non tuveron escrúpulos ningúns en suscribir un novo crédito para endeudar todavía máis as arcas municipais. Quero dicir que non hai excusas. Tempo, forma, plazo, todo mal e arrastro, ian por encima con unha opción que sería moi facilmente factible e vostedes pasan de todo. Por eso o Partido Popular vai a votar en contra. Partido Socialista. Ben, básicamente o que houbo no 2024 co orzamento deste Concello foi un déficit de 83.667 euros. É grave? Hombre, grave é. Tamén é grave que se traia esta non disponibilidade de crédito orzamentario no mes de outubro e non se trouxera, como decía a voceira do Grupo Popular, abril, maio, como máis tardar xuño. Pero, bueno, tamén é certo que dentro das tres posibilidades que existe a lei, o Grupo do Goberno escolleu a que nós consideramos tamén a máis factible, dado que hai orzamento nunha partida de seguridade social, e se pode minorar esa partida ou se pode conxelar eses cartos, por así decirlo, non? Co cal, imos a manter, señor Concelleiro de Facenda, o noso voto da Comisión. Ímonos a abster para que saia adiante. Esquerda Unida. Concelleiro. Nada, pois pouco máis que decir. Nós, como decía o Partido Socialista, tomamos esta opción porque hai cartos en esas partidas con postos de funcionarios en cubrir e con baixas, e entón, como era un importe pequeno, pois foi a decisión que se tomou para solventar esta situación. E nada máis. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 4. A aprobación se procede do inicio do procedimento de elección dos membros do Consello Escolar Municipal de Fene, proposta 2025/G006/000356. Paso a palabra a concelleira de Ensino. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois para avanzar na constitución do Consello Escolar Municipal é necesario pasar por este trámite, que sexa o pleno o que dea inicio ao procedimento de elección dos membros do Consello Escolar Municipal de Fene. Por parte do Concello enviáronse xa as notificacións para nomear ou coñecer os candidatos para os sorteos e hoxe sairá deste pleno o acordo para a convocatoria de eleccións dos representantes, así como da delegación da presidencia e nomeamentos dos membros dos grupos políticos do Consello Escolar. Partido Popular.
bueno, pois temos que celebrar como unha boa nova que por fin se convoque o Consello Escolar, dende que o Bloque Nacionalista Galego en febreiro do ano 2020 tomou posesión da alcaldía, non volveu a convocar un Consello Escolar que é obligatorio convocalo anualmente. Podemos entender, e é entendible, o ano 20 o tema a pandemia, desgraciadamente, o ano 21 incluso, porque estamos no ano 2025. O máis importante, no curso 25-26, sin convocar un Consello Escolar onde están representados todas as direccións, todas as AMPAs e os partidos políticos, para trasladar as súas inquedanzas e poder xestionar o que é o ámbito educativo municipal. Durante todos estes anos, por parte do Concelleiro de Educación, non sei se pasou algún máis durante este tempo coas estruturacións, ou a Concelleira de Educación, creo que foi Mari Carmen de Esquerda Unida, creo que foi Justo Ardá, é seguro, se nos daban as largas de que non se convocaban a nós e a comunidade educativa, AMPAs, direccións de centros, de que se estaba a elaborar un regulamento novo de Consello Escolar e por eso non se convocaba. Resulta que agora, despois de 5 anos, 6 cursos escolares, nos convocan este Consello Escolar, que aplaudimos e recibimos con gran alegría que se iniciara por fin este trámite de algo que se convocaba ano a ano e que se paralizou con este goberno que se dé voz e a palabra para as inquedanzas de toda a comunidade educativa do noso Concello e que siga o ritmo tal como está e que non se pare. Partido Socialista. Sí, bueno, non sei se tirar un foguete, porque a verdade é que nesta legislatura é unha boa noticia que chega con moito retraso. Sabe a concelleira actual que este grupo socialista demandou ao concelleiro anterior en múltiples plenos a convocatoria do Consello Escolar Municipal. Sempre había o motivo de que a persoa que levaba este tema se había xubilado, non se podía, pero bueno, sempre lle dixemos, nós entendíamos que o podía facer calquera outro funcionario dita convocatoria, porque entendemos que teñen capacidade para facelo. Pero ben, bendito sexa o momento en que vamos ter Consello Escolar Municipal. E o Consello Escolar Municipal non hai que esquecer que é un órgano importantísimo para a defensa da educación dun concello, porque cando un colexio ten problemas de reducción de profesorado, cando un colexio ten problemas de índole educativo do seu contido, quen pode defender os intereses da comunidade educativa é precisamente o Consello Escolar Municipal. Pode facer de intermediación co señor xefe territorial da provincia da Coruña. Entón, consideramos que chegamos tarde, pero por fin chegamos. Gracias. Nada, decir que nos estamos tamén moi satisfeitos de chegar a este punto e, bueno, recordar que sí que foi certo que o proceso xa se iniciou, pero, bueno, que quedou interrumpido pola xubilación da persoa que estaba traballando nel, que houbo que buscar unha nova persoa que se ocupara de toda a documentación e que lle levou tempo poñerse ao día, pero, bueno, que estamos aquí e, bueno... Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 5. Aprobación se procede da moción do Partido Municipal Socialista para instar a aceptación por parte da Xunta de Galicia da condonación de débeda proposta polo Goberno da España. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias. Vou proceder á lectura da moción que presentamos hoxe como Grupo Municipal Socialista a este pleno. Intentaré despois ser o máis breve posible, dado que hai 3 turnos de palabra e imos intentar que o pleno non se alongue máis do que se debería de alogar en debates que, unha vez que todo o mundo ten coñecemento de dita moción, son debates que non pensamos que non deben de ir moi lonxe. Comenzamos a lectura. Moción que presenta o Grupo Municipal PSDG-PSOE de Fene para a súa consideración, debate e posterior aprobación polo Pleno do Concello de Fene
instando a aceptación por parte da Xunta de Galicia da condonación de débeda proposta polo Goberno de España. Exposición de motivos. O noso Concello, como institución máis próxima á veciñanza, non pode quedar calado diante dunha decisión que marcará o futuro financiero de Galicia durante décadas. O Goberno de España puxo enriba da mesa unha medida histórica, a condonación dunha parte importante da débeda das comunidades autónomas de réximen común. A situación é clara e os feitos son irrefutables. Galicia é, obxectivamente, unha das comunidades máis beneficiadas pola proposta de condonación de débeda impulsada polo Executivo Central. A medida suporía a asunción por parte do Estado de ata 4.010 millóns de euros de débeda, unha cifra moi relevante que representa o 33% da débeda total galega, actualmente superior aos 12.100 millóns de euros. Non falamos de cifras menores nin de beneficios abstractos. Falamos da posibilidade de reducir nun terzo a débeda autonómica co Estado, de xerar un aforro estimado de arredor de 100 millóns de euros en xuros anuais durante a próxima década, e de liberar así recursos para reforzar as políticas públicas fundamentais que demandan os galegos e as galegas: sanidade, educación, dependencia, loita contra o lume, servicios sociales, así como o financiamento dos concellos. Porén, e pese a contundencia destes datos, o presidente da Xunta de Galicia optou por rexeitar de plano esta proposta, cualificándoa de trampa fiscal ou de cesión ao independentismo catalán. Esta decisión non responde ao interese de Galicia, senón a unha estrategia de confrontación partidista marcada pola Dirección Nacional do Partido Popular, que decidiu opoñerse a calquera medida que emane do Goberno de España, mesmo cando esa medida é positiva e beneficiosa para a nosa terra. A contradición do señor Rueda é maiúscula. Abonda con lembrar que en 2023 o PP de Galicia reclamaba medidas compensatorias para a nosa comunidade cando se anunciou a condonación parcial da débeda de Cataluña. O que antes se reclamaba con vehemencia, hoxe reixétase con desdén. Como pode xustificar o señor Rueda que o que antes consideraba necesario agora, cando é máis beneficioso para Galicia, se converta nunha suposta trampa? A explicación non está na coherencia política nin na defensa de Galicia, senón na sumisión á estrategia nacional do seu partido. O señor Rueda preferiu aliñarse con non a todo de Feixóo antes que exercer como presidente de todos os galegos. A negativa non responde a razóns técnicas ni económicas, porque o aforro de xuros e a reducción de débeda son obxectivamente positivos. Responde a un cálculo político baseado no enfrontamento co Goberno de España. Galicia, por tanto, queda refén da confrontación partidista. A actitude da Xunta evidenciouse ademais en múltiples plantóns nas reunións técnicas convocadas polo Ministerio de Facenda para explicar esta medida. O 26 de febreiro de 2025, os conselleiros de Facenda das comunidades gobernadas polo PP abandonaron en bloque o Consello de Política Fiscal e Financeira no que se votaba a quita, impedindo así un debate sosegado e un exercicio de responsabilidade institucional. Posteriormente, o 26 de marzo de 2025, a delegación galega volveu a abandonar unha reunión técnica aos 5 minutos de comenzar, negándose sequera a escutar os detalles da proposta e a discutir a súa aplicación concreta en Galicia. Estes desplantes, que poderían parecer simples xestos políticos, constitúen en realidade unha renuncia expresa a defender os intereses de Galicia
nos espazos onde se toman as decisións que afectan ao noso futuro financiero. O discurso justificativo do Goberno galego resulta, ademais, incoherente. Afirma o presidente que Galicia non ten un problema de débeda, senón de financiamento autonómico, e que, por tanto, rexeita a condenación mentre non se aborde unha reforma do sistema. Sen embargo, o certo é que Galicia arrastra unha débeda de máis de 12.100 millóns de euros, a maior parte xerada nos gobernos do PP. A quita permitiría reducir un terzo desa débeda e mellorar sustancialmente a solvencia da comunidade. Afirmar que non supón cartos constantes é un exercicio de cinismo político. Cada euro que deixamos de pagar en xuros ou amortizacións é un euro que pode destinarse a servicios públicos. A contradición faise aínda máis evidente se atendemos á posición do PP respecto ao sistema de financiamento. O señor Rueda e o seu conselleiro de Facenda insisten en que a reforma do sistema é prioritaria, e nisto coincidimos todos. Galicia leva denunciando reiteradamente a infrafinanciación que padece desde 2009. Sen embargo, cando o Goberno de España convoca reunións para avanzar nun novo modelo, as comunidades gobernadas polo PP bloquean sistemáticamente calqueira avance. Así aconteceu tamén durante os 7 anos do goberno de Mariano Rajoy, cando, pese a ter maioría absoluta, o PP foi incapaz de presentar un modelo alternativo. A esta incoherencia súmase a contradición interna do propio PP. Por un lado, reclaman un fondo de nivelación ou compensación para as comunidades peor financiadas, entre elas Galicia. Pero, por outro, a Comunidade de Madrid, tamén gobernada polo PP, opúxose frontalmente a ese fondo, como quedou acreditado no Consello de Política Fiscal e Financiera do 22 de setembro de 2021. Como pode defenderse unha proposta que unha parte do propio partido rexeita con rotundidade? O resultado é a parálise e a incapacidade para construir consensos coa cidadanía galega como principal damnificada. En maio de 2025 saíu a consulta pública o anteproxecto de lei orgánica de medidas excepcionais de sustentabilidade financiera para as comunidades autónomas de réximen común. Con este texto normativo preténdese facer efectiva a quita de 83.252 millóns de euros de débeda ás comunidades autónomas. Durante o mes de setembro está previsto que se aprobe a condonación de débeda autonómica. Neste escenario, o presidente da Xunta debe elixir entre Galicia ou Feijóo, entre a confortación partidista ou o interese xeral da nosa terra. O rexeitamento da quita da débeda é unha irresponsabilidade absoluta que acabará pasándolle factura a Galicia. Cada euro que se condona é un euro que Galicia deixa de deber e que pode destinar a melloras para os seus servicios públicos. Estamos ante un caso paradigmático de contradición e de anteposición de intereses partidistas sobre os intereses de Galicia. O señor Rueda reclamaba en 2023 o que hoxe reixeita en 2025. O PP pide a reforma do sistema de financiamento, pero bloquea cada paso que se dá para avanzar nel. Pide un fondo de compensación, pero non consegue que as súas propias comunidades o apoien. E, mentres tantos, os galegos e as galegas ven como se renuncia a unha medida que suporía reducir un terzo da débeda da Xunta, mellorar a solvencia financiera de Galicia e aforrar 100 millóns anuais de xuros e recuperar capacidade de autogoberno. O Concello de Fene non pode consentir que esta renuncia se materialice sin pronunciarse. A defensa do interese xeral obríganos a alzar a voz, a exixir que se acepte a proposta e a instar a Xunta a que abandone a senda da confrontación e do bloqueo. Galicia non pode perder esta oportunidade histórica por un calco electoralista. Galicia merece máis e mellor. Por todo isto, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE no Concello de Fene somete a votación a seguinte moción. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a aceptar a proposta de condonación de débeda formulada polo Goberno de España
que suporía a asunción polo Estado de ata 4.010 millóns de euros de débeda da Comunidade Autónoma de Galicia, reducindo nun terzo o endebedamento autonómico e xerando un aforro estimado de 100 millóns de euros anuais en xuros. Segundo, expresar o seu rexeitamento á estrategia de confrontación adoptada polo Goberno galego en relación coa condonación da débeda, por antepoñer intereses partidistas aos intereses xerais de Galicia. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a abandonar plantexamentos de bloqueo no marco do Consello de Política Fiscal e Financiera e das Comisións Técnicas de Financiamento Autonómico e a participar de maneira leal, constructiva e responsable na negociación do novo sistema de financiamento, garantindo a defensa dos intereses xerais de Galicia e evitando a práctica da ausencia ou negativas sistemáticas que debilitan a posición da nosa comunidade. E último e cuarto, dar traslado deste acordo á Presidencia da Xunta, á Consellería de Facenda e á Administración Pública, á Presidencia do Parlamento de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación na Cámara. Cando presentamos esta moción para este pleno, a la hora de facer os números, falábamos de 12.100 millóns de euros de débeda de Galicia. A verdade é que con datos, que son os últimos datos que dispoñemos de 2023, Galicia debía nese momento 12.608 millóns de euros. O que é significativo é que se está renunciando á condonación da débeda e no documento de orzamentos da Xunta de Galicia para 2025 fala no título 3º, capítulo 1º, artículo 38, de operacións de crédito de endebedamento da comunidade autónoma para un plazo superior a un ano. E no artículo 38.1 dice non se poderá incrementar durante o ano 2025. É dicir, durante o ano 2025 a Comunidade Autónoma de Galicia non vai facer ningún endebedamento a maiores, pero, sin embargo, é capaz de permitirse renunciar á condonación da débeda que suporía un aforro de 100 millóns de euros anuais durante unha década. 100 millóns de euros anuais en xuros. Nos parece unha irresponsabilidade. Pero, bueno, tamén é certo que confiamos en que, co tempo, as comunidades autónomas que goberna o PP, o Partido Popular, vayan adhiríndose a esta lei orgánica que se vai intentar sacar adiante, que lembramos que o día 2 de setembro deste ano foi aprobado polo Consello de Ministros o anteproxecto de lei orgánica para poder condonar 83.000 euros a todas as comunidades autónomas. Tamén queremos decir que nesta condonación de débeda a Comunidade Autónoma de Galicia, das 14 que están no réximen común, é a sexta mellor de todas, que iso parece que non, pero non é algo baladí. Tamén queremos salientar que hai xa unha comunidade autónoma do Partido Popular que xa manifestou públicamente, así está recollido en prensa, que eles seguramente irán a aceptar a condonación da débeda. Estaba buscando agora por aquí cal era a comunidade autónoma que tiña apuntado, pero me van a disculpar, despois quizás no debate o atope, pero neste momento non son capaz de atopar que comunidade autónoma era. Pero tamén queríamos decir que é certo que este modelo de financiamento autonómico que temos data do ano 2009, do goberno do señor Zapatero, do presidente do goberno Zapatero, que xa en aquel momento o Partido Popular rexeitaba, pero tamén é certo que cando chegou o señor Rajoy a maioría absoluta no goberno de España, non fixo nada nin por reformarlo, nin por modificarlo, nin por poñer outro novo en riba da mesa. Por lo tanto, non entendemos, este grupo non entende como unha medida de tan calado que poñería en riba da mesa para a Comunidade Autónoma de Galicia
100 millóns de euros para poder destinar a políticas de sanidade, educación, dependencia, como dixemos na exposición de motivos, como podemos reixetar a estes xuros que aforraría a comunidade autónoma. Todas as comunidades autónomas saen beneficiadas, unas mellor que outras, evidentemente, pero hai que decir que se realizou acorde coa poboación axustada, é dicir, se utilizaron criterios adicionais ao número de habitantes, porque se só se utilizaran o número de habitantes, Galicia ten aproximadamente un 5,5% da poboación actual do Estado español, pero con cómputo da poboación axustada sae con un 6,7%, o sea, sae mellorada as particularidades territoriais e demográficas de Galicia. Isto fai que vaya na sexta posición por ranking de comunidades autónomas. Evidentemente, hai outras comunidades autónomas que van levar máis condonación de débeda. Tamén é certo que o importe da débeda destas comunidades é moi superior. Pero, en definitiva, reducir o 33% de condonación de débeda nos parece algo sustancial que non debemos de obviar. Por poñer un exemplo, a comunidade autónoma catalana, que é a que parece ser que é a discordia de todo este debate por parte do Grupo Popular, ten unha condonación real posta en riba da mesa do 20%, cando a comunidade autónoma galega é do 33%. A comunidade que maior condonación de débeda en termos absolutos ten vai ser unha gobernada polo PP, que é Andalucía, de 18.900 euros, 18.900 euros de condonación de débeda. Si falamos en términos de porcentaxe, unha condonación de débeda importantísima é que vai ter a condonación da débeda canaria, que vai supoñerlle a Canarias o 50% de condenación de débeda. O sea, vamos, non estamos falando de datos baladís, estamos falando de datos con sustantividade. Por iso pedimos que esta moción saia adelante polo ben de todos os galegos. Grazas. Partido Popular. Bueno, mire, pois dicía usted, o voceiro do Partido Socialista, non sei por que Galicia non quere aceptala. Mire, yo vou explicar, aínda que sei perfectamente que usted xa o entende, por que Galicia non acepta. E sabe vostede que non é por motivos partidistas, o que pasa é que ten que vir aquí ao pleno, traer a moción que lle mandan dende arriba e a ten que defender. Pero usted creo que ten capacidade suficiente para que entender por que Galicia non acepta. Cun exemplo moi claro. Mire, usted ten un piso en propiedade e vive nunha comunidade de propietarios. Correcto, pode pasarlle a calquer persona. Usted paga religiosamente as súas cuotas de comunidade. Son 100 euros ao ano e usted paga os seus 100 euros ao ano. E os paga durante un ano, durante 2, durante 3, durante 4. E aparece un listo que lle di: temos aquí un problema con un propietario que leva sin pagar 20 anos. E entonces o listo lle di: non se preocupe, lle vou a facer esta pequena proposta a ver que din todos os da comunidade. Como está este mes sin pagar, ustedes deben 200 e ese veciño debe 20.000, eu xa non vou falar de números, pero para que se entenda perfectamente, vamos a condonarlle a ese veciño, a usted, os 200 e a ese veciño vamos a condonarlle 15.000. ¿Y usted estaría de acuerdo con eso? No, y de la China. Pues es así de simple. Esta condonación que nos quieren vender, como que, y usted acaba de explicar aquí, bueno, acaba de defender que algo bo para os veciños de Galicia, para os galegos e para o resto de España, non o é, porque non existe ningunha condonación. Pero a ver, a quen se lle pode meter na cabeza que vai a vir un presidente do goberno de España, seña do Partido Socialista ou seña do Partido Popular, lle quite unha deuda a alguén e non a vamos a pagarnos? Donde vai a estar a deuda? A deuda sigue aí. Ou a vai pagar Pedro e a súa familia? Non, non é así. A vamos a volver a pagar. O que pasa que a deuda que tiñamos aquí se vai a transformar en outro tipo de deudas. E en vez de estar asumindo os gobernos autonómicos cos seus ingresos e pagando esa deuda que se ten, se vai a pagar a nivel Estado. E entonces, a que lle condonaron a unha comunidade
que non fixo os seus deberes, porque esta condenación de deuda penaliza aquelas comunidades autónomas que cumpliron os seus deberes económicos, o seu control financiero. E deudadas están todas as comunidades, unhas máis e outras menos. Galicia, as que menos. Cumpliu o que lle marcou a lei no seu momento, na legislatura, como di vostede, do Partido Popular, cando se empezou a facer o control de gasto, etc, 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 etc. Non queremos recordar como estaba o país cando tomou posesión o señor Rajoy. Ni tampouco vamos aquí nin a falar máis do señor Zapatero, nin ben do señor Rajoy. Pero a situación económica neste país era crítica. E hubo unhas medidas económicas moi críticas, e a nivel autonómico tamén. Galicia cumpliu. E entón, agora non lle poden vir a vender un caramelito. Non. Outra cousa é a reforma do sistema financiero. O sistema financiero, cando na legislatura que estuvo o señor Rajoy, que, se non recordo mal, estuvo do 11 ou 18, o sea, foron exactamente 7 anos, tiñan esas primeiras reunións no ano 2017 e nos orzamentos do ano 2018 se iba a falar desa reforma do sistema financiero que despois esa moción de censura truncou. E Pedro Sánchez chegou ao goberno. E unha dos seus principais argumentos para a moción de censura era precisamente ese, a reforma do sistema financiero das comunidades autónomas. Pero a realidade é innegable, non é que o diga esta señora que está aquí sentada, é que estamos en outubro do ano 2025, este señor está con uns presupostos prorrogados da legislatura anterior, non do ano anterior, da legislatura anterior, cargándose un imperativo constitucional que é presentar os orzamentos en tempo en plazo, creo que leva 3 ou 4 anos xa con eles prorrogados, é un señor que depende dunha serie de votos para poder manterse no goberno e por eso chega a esta conclusión. E entonces, que exista algo de partidismo no medio? Pois non, yo niego, pero usted como galego e sabéndose cumplidor e co que acaba de ler ahora mismo do orzamento que o felicito que teña tanta curiosidade de ler o aprobación inicial do orzamento de Galicia, por certo, en outubro, pero é o orzamento do ano que ven, o sea, presentado perfectamente en tempo e plazo. Me alegra que o lea, dice que non se vai a endeudar absolutamente nada. E iso é bo, que vai a ter contención do gasto. Non vai a dicir, eu teño 12 millóns e gasto, como fixeron aquí no Concello, 2,5 millóns do ano pasado máis. E que iso é o correcto. E depois, por outro lado, non tergiverse. Porque, ademais, non é que, yo volvo a decir, non o di o Partido Popular, o recoñeceu outro día a ministra de Facenda. Por certo, unha señora que, cando non era ministra, estaba totalmente en contra da condonación ás deudas a comunidades autónomas, porque cando se empezou a falar do sistema da modificación, do sistema de refinanciación das comunidades autónomas, propiciado por Rajoy e polo señor Montoro no ano 17, esta señora dixo no, no e no. E se estaba falando dun inicio. E se ben é certo que o Partido Popular, coa súa maioría, non o fixo, o certo que este señor leva dende o ano 18. Estamos no ano 25. E non hizo nada de nada. E, por certo, con outra mentira que se conta aquí, negada precisamente pola ministra, que é a que ten que presentar isto, a señora Montero, non, señor Ayala, non se poden invertir as cantidades condonadas nin servicios públicos ni en sanidade. En servicios públicos, sí, nun momento a súa intervención, en servicios públicos, non se poden invertir. E outro día, como era un dos argumentos que a señora Montero repite e reitera, que non podo entender que unha persona técnica con tanto coñecemento poda ser tan osada de deixar quedar mal a súa credibilidade e a súa profesionalidade simplemente por un cargo público. Pero isto xa é unha opinión personal miña, defendendo cousas que sabe precisamente ela polo seu cargo, pola súa profesión, que son inviables. Pero precisamente outro día se contradicía. Simplemente dicir, nós non vamos a votar a favor desto, vamos a votar en contra. Creo que os argumentos son claros e os conoce todo o mundo. O Bloque Nacionalista Galego, cando deu o seu apoio a Pedro Sánchez para ser presidente do goberno, quería unha condenación de deuda igual que a de Cataluña. Creemos que en este caso fará o mismo, e se será para Galicia a condenación de Cataluña. Usted fala de porcentaxes, pero que, señora Ayala, non é o mismo o 50% de 100 que o 20% de 1 millón. E en eso, eu que son unha lerda en matemáticas e en números, o sabe hasta un neno de primaria, que sabe sumar e restar. E entonces nos veña aquí con datos, ni con números, ni con tal, porque isto é como tema da comunidade que lle estou explicando e que usted sabe que é verdad. E, por certo,
reiteramos, non se nos perdona ni un euro, e iso non o cree nin o máis inocente do mundo, porque ao deuda pública o que se debe se vai a mutar. Se antes se financiaba aquí e as contas de autonomía tiña que facer as súas contas para poder pagar eses xuros e tal, se vai trasladar ao Estado. E nas tasas, nos impostos autonómicos e na imposición, pois incrementarán no Estado español. E tamén lle digo, vindo a traca que levamos de impostos e de etcétera, etcétera, nos vai costar caro a todos. Por eso, non lle vamos a votar a favor disto. Izquierda Unida. Boa tarde. Bueno, pois nós si vamos a votar a favor, basicamente porque a quita da débeda era unha reivindicación histórica de Izquierda Unida. Bueno, o único que esperamos é que, esa quita desa débeda nos sirva para que presidentes ou presidentas de determinados gobernos autonómicos a utilicen para facer rebaixas fiscales a todos aqueles que teñen bastante máis cartos. Pero nós si vamos a votar a favor. Benega. Boa tarde. Estamos empezando polo final do problema. A débeda das comunidades autónomas é unha consecuencia. É unha consecuencia de tres cousas. Competencias que teñen as comunidades autónomas, xestión que fan as comunidades autónomas e o principal, o financiamento autonómico. Non se pode comparar a Murcia con Cataluña, non se pode comparar a Galiza con Madrid, porque son realidades absolutamente distintas en gastos e ingresos. Digo xa a nivel orzamentario, a nivel competencial, entón podemos facer debates incendiarios ou podemos pensar razonablemente en que nos mellora renunciar á quita da débeda. En que nos mellora? Pois o orzamento da Xunta non lle mellora nada, obxectivamente. Non lle mellorou nada porque reducimos o principal e reducimos os intereses. Por tanto, eu creo que só desde ese punto de vista pragmático é interesante. E despois, se vamos ás proporcións, evidentemente, nós sempre nos gustaría que quitaran máis, pero, sobre todo, o principal problema non é a débeda, que o é. O principal problema é o financiamento autonómico, a recadación dos impostos, a xestión de tributos, como actúan as comunidades, poden actuar as comunidades autónomas dentro do seu ámbito competencial. Hai un infrafinanciamento e é unha consecuencia. E claro que iso o vai asumir o Orzamento Xeral do Estado a X anos en débeda pública, pero se detrae das comunidades autónomas, que son as que prestan servicios sociais, servizos básicos esenciais de educación, servizos de benestar social, servizos sanitarios, que non os proporciona o Estado, os proporcionan as comunidades autónomas. Claro, unha forma razonable de que eses servizos se podan mellorar, non manter, porque mantelos é bastante ruína, melloralos é reducindo ese endebedamento para ter máis capacidade de investimento e de gasto e non en intereses, non en xuros que razonablemente a ninguén lle interesa. E efectivamente, hai un problema que é o problema estrutural, as competencias e o financiamento. E iso é un problema que teñen que ir resolvendo vostedes. A nós nos toca pedir. Agradezo o apoio de Esquerda Unida, non sei o Bloque Nacionalista, agradezo tamén o apoio do Bloque Nacionalista, este grupo agradece os apoios manifestados. Non vou entrar máis en dinámica, con esta intervención remato o debate, non vou entrar máis en dinámica, pero sí que quero salientar unha cousa que vostede dixo, algo que eu considero que non dixen. Eu dixen que o goberno galego dispoñería de 100 millóns de euros en xuros que aforraría para invertir. Non dixe... Quedou claro, non, entón? Bueno, pois iso foi o que dixen. O digo porque o teño clarísimo. O mellor da quita xa non é que te reduzan a débeda, é que vas a aforrar durante unha década unha estimación de 100 millóns de euros de pago en xuros. Pois díganme ustedes onde está o problema. E xa atopei cal é o primeiro presidente autonómico do PP que xa dixo públicamente que el aceptaba a condonación da débeda da súa comunidade autónoma, en concreto
o presidente da Rioja, Gonzalo Capellán. Ya lo ha manifestado. La ve injusto, pero él la va a aceptar. E acórdese o que lle digo, caerán un tras un todos. Ao mellor, a señora de Madrid, ao mellor, como ten que dar a nota, ao mellor queda fora. Pero xa veremos se non lle pasa factura. E con isto remato o debate. Vamos á votación. Pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Queda aprobada. Punto número 6. Aprobación. Se procede da moción do Partido Municipal Socialista para instar a condena aos ataques físicos e verbais a partidos políticos, cargos, profesionais dos medios de comunicacións, ONGs, sindicatos, etc. Paso a palabra ao portavoz do Partido Socialista. Gracias, señora presidenta. Ben, este grupo vai proceder á lectura da moción. Esta moción xa é máis curtiña que a anterior, para posteriormente facer un breve debate, se que é menester. Pero consideramos que está todo moi clarificado na exposición de motivos. Procedo á lectura da moción. Moción que presenta o Grupo Municipal PSDG-PSOE de Fene para a súa consideración, debate e posterior aprobación polo Pleno do Concello de Fene, instando a condena os ataques físicos e verbais a partidos políticos, cargos, profesionais dos medios de comunicacións, ONGs, sindicatos, etc. Exposición de motivos. No seu preámbulo, a Constitución española sinala a vontade do pobo español de garantir a convivencia, mentres que o seu primeiro artigo establece que a liberdade, a xusticia, a igualdade e o pluralismo político son os valores superiores do noso ordenamento xurídico. Por outra banda, o artigo 9 da Constitución española, no seu apartado segundo, establece que correspóndelles aos poderes públicos promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos nos que se integra sexan reais e efectivas, remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitud e facilitar a participación de todos os cidadáns na vida política, económica, cultural e social. Pois ben, 2 anos a esta parte, a convivencia está a ser ameazada por comportamentos inadmisibles nunha democracia. Froito da máis absoluta intolerancia con quen pensan diferente, atacando claramente a liberdade e o pluralismo político. Son comportamentos que se focalizan no principal partido do Goberno de España e que, dunha forma totalmente antidemocrática, reflicten que non se asume o resultado electoral do 23 de xullo de 2023. Eses comportamentos arrancan coa violencia verbal, en particular cara ao presidente do Goberno, pero tamén cara a moitos membros do seu partido político. Violencia que se escoita desde as tribunas parlamentarias, nas comparecencias públicas e, de maneira moi virulenta, nas redes sociais con un acoso arrepiante, especialmente cando se dirixe a mulleres, e cunha linguaxe denigrante que non se pode consentir. A violencia verbal é o paso previo para que se produzca a violencia física. Dirixentes políticos hostigados nas redes ou na rúa, centos de sedes do Partido Socialista ultraxadas, en algún caso con risco para a integridade física dos seus militantes, e tamén agresións físicas a algún dirixente desa organización. Esta violencia empezou a amosarse tamén en algunha sede do Partido Popular, como a de Huesca, o que recibiu a condena contundente por parte do PSOE. En moitas ocasións, o hostigamento exercítase desde o anonimato. Noutras, agitadores de ultradereita que se fan pasar por xornalistas a soldo de pseudomedios de comunicación financeiros con diñeiro público mediante publicidade institucional por algunhas administracións, capaces de reventar rodas de prensa no Congreso dos Deputados ou de non respetar a mínima intimidade de calquera persoa. Este tipo de conductas non só se dirixen a políticos, senón tamén a profesionais dos medios de comunicacións,
a ONGs, a sindicatos, a plataformas cidadás, que son tamén obxecto do acoso físico ou nas redes sociales, tentando amedrentar a quen, con amparo constitucional, quere exercer a súa liberdade de informar e opinar. Os discursos agresivos e de odio son violencia verbal e o caldo de cultivo para a violencia física. Pero hai outro comportamento que non podemos pasar por alto: o silencio, que pode entenderse como complicidade, e a falta de condena que se converte nunha acción connivente por cantos violentos non senten ningún reproche moral polas súas accións. Por outra banda, todo forma parte dunha estrategia para desmobilizar a parte da cidadanía á hora de votar e, o que tamén é gravísimo, disuadir a quen quere achegarse á política como consecuencia do estado de medo que se pretende xerar, o que supón un grave atentado contra a democracia mesma. Consideramos que estes feitos e actitudes son intolerables desde o punto de vista democrático, desde a defensa dos dereitos humanos e desde os valores da nosa Constitución. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista de Fene somete ao Pleno a presente moción. Primeiro, o Pleno de Fene condena os ataques a partidos políticos, incluindo o ataque ás súas sedes, o acoso físico e virtual e as agresións físicas aos seus cargos, entre os que destacan o recente da sede do Partido Popular en Huesca e o sufrido por máis de 200 sedes do Partido Socialista Obrero Español, algún deles con explosivos caseiros, como acaecido na súa sede de Santander o pasado 25 de abril de 2025, ou a agresión sufrida polo presidente do Consello Comarcal do Bierzo, o 12 de abril de 2024. Segundo, o Pleno do Concello de Fene rexeita os ataques de análoga naturaleza dirixidos contra profesionais dos medios de comunicacións, ONGs, sindicatos, plataformas cidadás e contra calquera cidadán ou cidadá que de maneira libre e democrática quere participar nos debates públicos. Terceiro, o Concello de Fene, o Pleno do Concello de Fene, denuncia que os devanditos ataques forman parte dunha campaña orquestada co fin de atacar as bases da convivencia democrática. E cuarto e último, o Pleno do Concello de Fene conmina as formacións políticas a non usar mensaxes que só promoven o odio cara aos adversarios políticos e convida a traballar a todas as forzas políticas para expulsar do debate político o insulto e o odio en aras de reforzar a nosa convivencia e os valores democráticos que desde 1978 déronse e resido a vida de todos os españois e que convive connosco. Todos creo que temos en mente, coñecemos, escuitamos e lemos distintas noticias que desde novembro de 2023 se veñen sucedendo en canto a ataques verbais e incluso físicos a sedes, en concreto, estou falando ahora mesmo, do Partido Socialista. En concreto, desde novembro do 23 foron atacadas 168 sedes que recibiron 245 ataques. Como dixen na exposición de motivos, un destes ataques con explosivos, con peligro para as persoas que estaban dentro da sede. Aparecen pintadas continuamente, entrecomillado, matad socialistas. É certo que tamén recentemente aquí en Ferrol todo o mundo pode coñecer, e senón, pois agora mesmo o dicimos, que en concreto en xullo deste ano de 2025 temos que a sede do Partido Comunista Esquerda Unida en Ferrol, na Rúa do Sol, foi atacada por violentos que lanzaron varios cascotes contra os cristais desta sede. E, indo un poquinho máis para atrás, a sede do Partido Socialista de Ferrol tamén foi obxecto de un ataque en novembro de 2023. Tamén o PP de Galicia sufriu un ataque, o alcalde do PP de Oroso, a Coruña, e un escrache, unha concelleira popular deste partido tamén. En Almería continuamente se suceden ataques
Hai unha sede en concreto, a de El Elegido, en Almería, que en 2 anos sufriu 5 ataques dos violentos. En fin, creemos oportuna esta moción que presentamos a este pleno para a súa aprobación. Creemos oportuno que a sociedade e os veciños de Fene saiban que os grupos políticos desta corporación municipal reixetan calquer tipo de ataque verbal e físico, e pedimos ao pleno da corporación que dé o seu apoio a dita moción. Gracias. Graciñas. Partido Popular. Bueno, que está claro que o Partido Popular defende, porque no nombre que eu podo falar está en contra e rexeita calquer tipo de ofensa verbal, física ou de cualquier tipo coacción, está máis que claro. Pero presentada esta moción do Partido Socialista de España ou do tal, temos que empezar por desmontar a súa moción. Din aí, a convivencia democrática está sendo amenazada por comportamentos inadmisibles dende fai 2 anos. Non, señora Ayala, dende fai décadas. A violencia política, o acoso ideolóxico e a exclusión institucional non son fenómenos novos, nin inclusivos, nin exclusivos do Partido Socialista, nin deses crash que di usted a unha política do Partido Popular que se produxo fai 2 anos. O Partido Popular foi vítima directa de agresións, de asesinatos, de ataques a sedes, de campañas de odio e de censura, moitísimo antes destes últimos 2 anos. E de scratch, moitísimos anos antes destes 2 anos. Os creadores dos Scratch, os de Podemos, a quen yo facían era a señora de Santa María, a Cifuentes, algo exagerado. Pero non foi fai 2 anos. Estas señoras xa están fora da política. Foi fai moitos anos. Hai que ter un pouco de memoria histórica e cando se traen estas mocións que son moi bonitas e quedan moi ben, pero un pouquiño oportunistas, máis que nada pola situación que está a vivir o presidente de España, o que lle pasa cando sale por aí periodistas incómodos, que o mellor lle incomoda, que eu non teño nin son quen para defender e tampouco me gusta o mellor a súa maneira de exercer o periodismo. O PP foi vítima e, desgraciadamente, sigue sendo, non? Durante anos foi obxectivo directo da violencia política. Máis dunha docena dos nosos cargos públicos foron asesinados por ETA, non fai 2 anos, entre eles Miguel Ángel Blanco ou Gregorio Ordóñez. Nosas sedes foron atacadas e son atacadas e foron atacadas con cóctel molotov, pintadas, amenazas en múltiplas cidades, incluso aquí en Fene. A nosa sede foi atacada aquí en Fene e non foi fai 2 anos, nin 3, nin 4. Ainda non existían ultradereita. Ultraesquerda xa non o sei, pero ultradereita, xa que din vostedes de vos, non existía. Non poder celebrar mitis ou celebralos con amplios dispositivos policial. Ferrol, cando foi a detención do señor Pintos, tuveron que salir escoltados pola Policía Nacional nun miti, nunha apertura de campaña das eleccións municipais do ano 2011. Acosados, cercados no restaurante, no Hotel Almirante. Non foi plato de bo gusto. A xente estábamos realmente asustados, porque foi un cerco no ano 2011. Estamos no 2025 e non foi un feito illado. Na Coruña, en Palesco, nos tuveron que sacar dun mitin, dun acto democrático, e non foi fai 2 anos, señora Ayala, e usted o sabe. Os nosos dirixentes foron obxecto de acoso en redes sociais, especialmente mulleres. Mulleres, esa bandeira que a xente esquerda se pon, son os principais defensores, pero cando hai unha muller forte, intelixente, que o mellor non concorda coas súas ideas, e resalta un pouco, son o primeiro que van a atacar a súa condición de muller, de loca, de inepta, etc., etc., etc. Non só os políticos, tamén periodistas foron asesinados en democracia. José Luis López de la Calle, un columnista do Mundo, asesinado por ETA no ano 2000, non foi fai 2 anos, e simplemente por dar a súa opinión nun país democrático.
porque decía usted que se perseguía os periodistas. Non, os periodistas neste país se lles perseguiu despois da democracia, e non fai 2 anos, e non por grupos de ultradereita. En 2003, o Partido Socialista Catalán e Esquerra Republicana firmaron o Pacto do Tinel, que incluía unha cláusula explícita para excluir o Partido Popular de calquer pacto institucional, rompendo o principio constitucional do pluralismo político. En novembro do ano 2023, o presidente do Goberno, o señor Sánchez, proclamou no Congreso súa intención de levantar un muro contra la derecha e la ultraderecha, deferiéndose o Partido Popular e a Vox. A usted lle parece que esta é unha forma de convivencia, unha maneira de apelar á convivencia e ao respeto democrático? Alentar, vamos a levantar un muro. No, señor, usted presenta o seu programa e que o voten os españois, os que crean o seu proxecto ou que non crean o anterior. E non teremos que irnos tan lonxe, podemos falar da censura neste Concello e de respeto institucional. En este pleno, non fai moito, polo parte do Partido Popular, se trouxo unha moción para o seu debate, unha moción urgente que presentou o Partido Popular, que denunciaba os ataques en redes sociales da concelleira do Grupo Mixto de Esquerda Unida contra os votantes do Partido Popular, de Fene, nos que poñía, bueno, de Fene non porque eran unhas eleccións autonómicas, pero tamén de Fene, e os tildaba de forma ofensiva e sectaria. Ustedes, o Partido Socialista, que traen aquí esta moción, impediron que se debatira. Outra cousa é que non a votara, porque podían votar ustedes en contra, como fixemos nos antes, pero ustedes impediron que se debatira. Nos negan ustedes o dereito a debatir e defender os nosos votantes, que tamén se merecen respeto, e ora me explica usted a mí onde está o pluralismo político que se reclama en esta moción que trae usted aquí ao pleno do Partido Socialista, no que nos fala de 2 anos, da situación que están a vivir, que é moi lamentable, e dende aquí se condena. Nas presións dos medios de comunicación, Partido Socialista de Madrid, todo é mentira, un programa que hai na 4, non sei se o ven ustedes, querían obligarlle a que lle pasara a escalinata das preguntas. Que falan ustedes de os contenidos? Que lle falan vostedes de pluralismo político cando teñen eses exemplos? E nombro o Partido Socialista de Madrid principalmente porque usted antes na moción anterior falaba da presidenta da Comunidade de Madrid, do Partido Popular. Pois o Partido Socialista de Madrid quería vetar a intervención da súa representante nun programa porque non lle pasaban as preguntas antes. Ou o señor... Bueno, señor Puentes, que se xa, Dios mío de mi vida, o vamos a deixar unha parte coas cosas que di, que chamalle o ojete, chamalle a the objective. Ese medio telemático, bueno, digital, que ten as súas opinións, un medio, e non é un albise que os persiga, simplemente saca noticias. Chamalle el ministro, chamalle el ojete. Pero que nos traen vostedes aquí con estas mocións que ya redatan desde arriba e para vir aquí e dicir... Mire, é que eu isto non o levo, que teño un pouco de prudencia para que non me digan o que me teñen que decir en frente. Xa, sin deixar a un lado o fango, os bulos da UCO, do Ábalos, do outro, la COPE, bulos, Onda Cero, bulos, Antena 3, bulos, la máquina del fango, Valdés o da Antena 3 da noite, bulos, la máquina del fango. Curiosamente, de non había nada, os únicos, que era todo fango, la máquina del fango, cos medios de comunicación. Non me falen vostedes de pluralismo periodístico nin político, porque solamente o teñen respecto ao país, que ante a evidencia tuvo que rendirse, e a cadena SER, que cando ante a evidencia tuvo que rendirse. Pero o resto de medios de comunicación, tanto de radios como periodísticos, como radiofónicos, bulo, máquina del fango, etc., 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 foron os primeiros en hacer. Donde queda entonces esa liberdade de prensa que fala usted? Coherencia democrática hai que ter. A democracia non se defende únicamente cando o partido propio é atacado.
se ten que defender cando calquer actor político sufre agresións, exclusións ou censura. O contrario é instrumentalizar o dolor e a Constitución, utilizala no beneficio e na aplicación dun propio. Nós, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, condenamos toda a violencia política, sin distinción de siglas, reivindicamos a memoria dos nosos compañeiros asesinados e agredidos, denunciamos a exclusión institucional e o sectarismo político e exiximos que neste Concello se garantice o dereito de todos os grupos políticos a defender e a debatir os dereitos dos seus votantes. E xa por último, Partido Socialista, nos falan vostedes de convivencia, de pluralismo, de respeto institucional. Que nos vai a dar esta lección? O Partido Socialista que pactou con Bildu? O BNG que lle chama compañeiros de viaxe a estos señores heredeiros do terrorismo e do acoso de representantes políticos, periodistas, de todos aqueles que non pensaban como a eles e que ustedes traen hoxe aquí un respeto para todos estes colectivos. O propio presidente do Goberno no Congreso dos Diputados deulle un... Eu entendo que poda resultar isto un pouco plasta, pero para eso non hai que traer estas mocións enlatadas. Cando o presidente do Goberno de España lle deu o pésamo no Congreso dos Diputados a Bildu polo suicidio de un terrorista que fora condenado por asesinato. Pero este é o Partido Socialista que nos vei a traer aquí isto de convivencia democrática dende fai 2 anos. Non, señora Ayala, e usted, que me parece unha persona de ben, sabe perfectamente que isto non é así. Non está rota ningunha convivencia democrática, penso eu, nin cando, ahora que existe esta suposta ultradereita, ni cando existía aquela, porque ahora xa se están diluindo como un azucarillo, esa ultraesquerda, ni aqueles grupos terroristas. A sociedade española é moitísimo máis intelixente e ten moitísimos máis claros os valores que se proclamaron na Constitución do ano 78 como para caer en estas bandazos inimediades. Que na mentres se estén producindo esta serie de capítulos que son totalmente condenables, e desgraciadamente lamentables, non significa que dende fai 2 anos se este rompendo a democracia española, non? Por iso mismo, e moi ao contrario do que lle dixo Zapatero Gabilondo cando terminaron aquela entrevista, que historia, con ese micro que se abreu, dijo Zapatero, nos conviene que haya tensión. Se acorda cando dixo Zapatero, que era polos líos que había na rúa? A nós non nos convén que haxa tensión, que haxa tranquilidade e que haxa convivencia. Pero vostede entenderá que con esa exposición de motivos o Partido Popular se vai abster, porque non podemos compartir os seus argumentos. Si o fin da moción e que nos parece moi oportunista traer esta moción aquí, cando de alguna maneira o seu presidente se ve un pouco arrinconado, pero ten moi fácil que convoque eleccións, se non gana ou non nombra presidente, eu creo que non o vai a molestar ninguén. Esquerda Unida. Sí, bueno, vou tratar de ser breve. Claro, o Partido Popular necesita que se convoquen eleccións porque para o ano que ven ten 33 casos pendentes de xulgar. Vale, 33 ou 34, non estou segura. Pero mira, eu vou dicir unha cousa. Outro día, cando rematamos a comisión, eu a 2 persoas de aquí da mesa, lle dixen que vos apostades a que o tema da miña moción vai a salir no pleno. Estaba esperando por vostede. Pero entón, como daquela non se poido debatir, e que lle recordo, por si se lle olvidou, que eu votei a favor, e ademais xa lle digo, vou facer esta única intervención, pode vostede despois falar o que queira. Eu votei a favor de debatir esa moción. Lle vou facer unha pequena mención a aquel programa que había na televisión que se chamaba Barrio Sésamo, vale, que seguramente vostede non pillou. Na miña rede social, o que eu falaba era de un sentimento que me provoca a mí o Partido Popular e os seus votantes. O que eu sinto
non é un insulto, vale? O que eu sinto, se este vaso de auga está todo cheo de merdas, perdonando a expresión, é o vaso me provoca noxo beber por el, pero non lle estou chamando noxento ao vaso, vale? Naquel momento poñía o noxo que me provoca o Partido Popular e os seus votantes. É un sentimento. Repasa algún capítulo de Barrio Sésamo. Non é un insulto. E vostede trouxo aquí unha moción, ou vostedes trouxeron aquí unha moción, falando de que eu insultei aos votantes do Partido Popular e ao Partido Popular. Non, señores. Vale, distingan. Ben, e unha vez aclarado isto, que non poden aclarar no seu momento, bueno, lle vou a decir, a mí me fai gracia que vostede diga, e xa ve que eu non son sospeitosa de ser socialista, pero me fai gracia que vostede diga o Partido Socialista que pacta con Bildu, o Partido Popular que pacta con Vox. Quen entrou, da man de quen entrou Vox nas institucións, nada máis que do Partido Popular, non diga que non. Desde logo, o Partido Socialista non meteu a Vox nas institucións, Esquerda Unida tampouco, Sumar tampouco, Podemos tampouco. Con quen entrou? Co Partido Popular. Por moi pouco que lles guste, vale? Ben, efectivamente, a nosa sede de Ferrol tamén foi atacada e nos condenamos os ataques. Mire, lle vou dicir unha cousa, vostede falaba de periodistas incómodos. Eu non sei se por periodistas vostede entende, se refiere a Vito Quiles ou a ese outro que sale con el que non me acordo do nome, pero chamolle un gombo, como de que se vecina, porque non me acordo o nome. É un nome parecido, non me acordo como se chama. Ben, non sei se se refire a eses, porque eu, cando falo de periodistas, lle vou a decir, outro día, alguén de Vox, por suposto, alguén de Vox, dixo públicamente, vale, na televisión, cando nosotros entremos a gobernar, que entraremos, vamos a ir a la televisión española e vamos a ir a por Andreu Buenafuente, a por Silvia Ixaurrondo, a por Jesús Cintora, os nomeou a todos un a un. E acabou rematando, para que vostede diga que a política non está un pouquiño alterada, acabou rematando dicindo la única duda que tenemos é se vamos a entrar en la televisión española con motosierra ou con lanzallamas. Esos son os seus compañeiros de goberno nas institucións, os de Vox, vale? Sin irnos xa aos seus compañeiros, nos vamos a Ayuso, vale, que cada día, bueno, ahora a última moda é el pim-pam-pum. La amenazaron, pobrecita, con el pim-pam-pum, que non sabe nin o que di, que parece que acaba de salir do dentista cada vez que fala. Pero a señora Ayuso lle gusta a fruta. Verdad que sí? A vostedes lle parecerá moi normal referirse ao presidente dun goberno, porque se eu digo que a min os votantes do PP me dan noxo, chamarlle, e o vou a decir con todas as letras, fillo de puta ao presidente do goberno, me parece que está, vamos, sobrepasado, vale? E mire, para falarlles, bueno, xa non vou entrar en cousas que teño recollidas do Partido Popular, pero sí, mire, lle vou a decir, fai pouco, precisamente na Rioja, onde dixo antes o señor Ayala, un diputado de Vox, dos que gobernan con vostedes en moitos sitios, empezou descalificando a todos os diputados e diputadas que había nesa Cámara. E se dirixeu a unha compañeira de Izquierda Unida, a Enar Moreno, e chamoulle tonta ali públicamente. E logo díxolle, hai un dicho que a usted le viene moi bien, es un dicho español. Es mejor estar callada e parecer tonta que abrir la boca e despejar las dudas. Non era un rapaz, que sempre decimos que os rapaces son máis impulsivos, máis tal. Non, era un señor que xa non volvía a cumplir os anos da xubilación. E logo rematou, usted representa lo peor de la política. Lo que es usted una comunista, no lo olvide. No le voy a calificar porque usted misma lo hace cada vez que sube a la tribuna. No venga con milongas porque non me engaña a nadie. E despois, cando a rapaza quixo responder, lle dixo, cállese, progre. Eso tamén saleu nas noticias e veuse todo isto. A unha de Podemos lle dixo, vete a tomar la pastilla, mona. Entonces, bueno, e todo isto normalmente suele vir dos representantes de Vox e moitos do Partido Popular, vale? Entonces, se a vostede lle parece mal que eu diga que a xente que vota o Partido Popular me provoca náuseas, vale? Pois o sinto moito. A min as tripas, se mas poñen diante para comer, me provocan náuseas, vale? Pero eso non quere dicir que estén mal feitas, mas provocan, a min é un sentimento. Cando aprendan a distinguir, pois podemos falar. Eu, pola miña parte, vou a votar a favor, faltaría máis.
E non vou a facer máis intervencións. Vénega. Bueno, eu creo que nesta moción debemos de falar desta moción, pero claro, é complexo cando aquí se traen argumentos de ensaladilla, non? De ensaladilla de agravios. E eu creo que no medio da ensaladilla de agravios hai que distinguir moito o que é a liberdade de expresión, a liberdade de manifestación, que para iso, ademais, están as forzas de corpos de seguridade do Estado para romperlle a cabeza o que se pase do rejo, como pasou aí en Ferrol, cando dicen vostedes que foron ali uns, pero eran traballadores manifestándose a cara descuberta, non había ninguén tapado, eran todos perfectamente reconocibles. Que é diferente a isto que se fala nesta moción. É diferente. O dereito de manifestación dos traballadores e traballadores non ten nada que ver co que está falando esta manifestación. E eu sei, e todos os presentes sabemos, que cando hai unha folga, ou hai un paro, ou os traballadores da Astano, nos seus días salían e cortaban as vías, evidentemente que molestan a alguén. Evidentemente. Porque é imposible esa paz da que fala vostede solo sería baixo o reino do señor Francisco Franco. Nese reino podía haber esa paz que di vostede. Nunha sociedade normal ten que haber dinamismo, ten que haber protestas e a xente ten que ter dereito a reclamar. Sí, ten que ter ese dereito existe. Igual que vostedes hasta teñen o dereito e a mala educación de interrumpirme. Pero non pasa nada. Estamos nun dereito e estamos falando de dereitos. Do que fala esta moción é de algo que a mí me fastidia un pouco que non fale, que é do trumpismo na política. Esa liña política que está emanada do señor Trump na actualidade, que non deixa de ser o fascismo dos anos 30, que pasa, primeiro, por un dominio da mediática, da comunicación, por iso lles cheira tanto a Televisión Española, pero resulta que a señora que votan de Telemadrid agora é unha crack en Televisión Española que tampouco lles vale, Silvia Enxorrondo, só hai que vela, e a votaron de Telemadrid por entrevistar a presidenta que non se atreve a ir a Televisión Española a pesar de estar invitada. Quero dicir, ela ten a liberdade, esa señora ten a liberdade de ir ali e non vai, prefire insultar e chamar televisión do réxime, cando, hasta onde eu sei, o Partido Popular ten representantes no Consejo de Televisión Española, ten un grupo parlamentario máis que competente para tal, ten a señor Miguel Tellado, que sabe de medios de comunicación la pera limonera. Quero dicir, o que pasa é que nos dá por enfangar, e enfangar ao final, en vez de falar disto, que o que di a moción, que a mí me parece correctísimo e no BNG apoiamos totalmente, é que a política temos que facer política e defender o funcionamento normal das institucións, pero non se pode facer dicindo que vostedes vetan a non sei quen e vostedes vetan a non sei canto. Ou vostedes non vetan, están sempre coa matraca dos herederos de ETA, aínda que leven 20 anos facendo política nas institucións. Que é o que teñen que facer? Que era o que lle pedía o Partido Popular. Por certo, o alcalde de Vitoria no seu día, xa vimos cuantos anos, no ano 2000, o alcalde de Vitoria acordou cousas xa daquela con Herri Batasuna, ali no seu concello, porque non entendía que tiña que sacar as contas e tiña que aprobar cousas. E o normal que en política os máis diverxentes podan, incluso nuns orzamentos municipais ou en outras cuestións concretas, podan chegar a un acordo, senón de que vai a política. Eu creo que o PP está arrastrado nunha dinámica, eu digo sinceramente, está arrastrado nunha dinámica polos que se lle escaparon a Vox, que están levando a uns comportamentos políticos que non favorecen nada a convivencia porque os arrastran a ese trumpismo. E exemplos como Tellado e como Ayuso son de libro, non? E podemos ver o que din de Margiró ou o mismo que dixo Trump en Estados Unidos de determinados periodistas. Este hai que votarlo como un can, aquel hai que facer non sei que, e o fan desde o poder. Entón, que este modelo está en crisis, que o réxime do 78 español, en concreto, está en crisis, dende a monarquía, o judicial, o sistema de partidos, pois sí que hai un problema. En España hai ese problema, pero además hai un problema mundial. Bueno, eu creo que nós o que temos que facer, polo menos dende FEME, que é o ámbito competencial, ter serenidade, poder debatir e non estar continuamente desviando as cuestións, porque se unhos son herederos de ETA, ustedes son herederos de Franco. E iso é correcto? Non é correcto. Non é correcto. É dicir, eu creo que temos que avanzar, e para avanzar non podemos estar continuamente botándonos as culpas de ser heredeiros desto ou do outro. Non hai que esquecer, eu non esquezo, e o alcalde daqui do 36 creo que tampouco.
Temos que ter memoria. Agora, unha cousa é ter memoria e outra cousa que para avanzar estiñamos continuamente na recriminación de absolutamente todo. Esta moción nos vamos a apoiar, parecenos correcta. Efectivamente, pode ter un punto de oportunismo, porque ora o agraviado e o acosado é o Partido Socialista, pero nós, se fora outro partido político calquera, apoiaríamos totalmente esta cuestión. Sí, como cando foi o Partido Popular, exactamente igual. A cuestión é que nós non vamos a estar rascando rédito político deso. Vamos a decir o que pensamos de cada circunstancia e de cada acción. E non é todo igual. É dicir, nós nunha ensaladilla mesturamos todos os ingredientes, verdad? Pero mayonesa non son os guisantes. Hai xente que non lle gusta e non se para. É dicir, podemos aclarar cada cuestión diferente. Non é o mesmo o acoso aos medios de comunicación e o acoso de algún medio de comunicación. Non é o mesmo. Aquí se mestura todo. Igual que en política, non é o mesmo ter un debate encendido, un debate con argumentos, que chegar ali e insultar ao outro simplemente por ser outro, que é o que están facendo. É dicir, insultamos por ser outro. Iso a mí me parece inaudito. Eu podo ter un debate intenso, pero non vou insultar a alguén porque non é como a min. Me quedaría solo. Bueno, iso é o que opinamos dende o BNG e vamos a votar a favor. Partido Popular? Sí, pero... Simplemente. Mire, señora Martínez. Bueno, estou flipando, pero bueno. Eu penso, señora presidenta... Eu creo que o concelleiro que ten que contestar o resto dos grupos, o proponente, pero non... Discúlpeme. Y no quería alargar este debate porque para mí carece de confrontación. O sea, digo carece, debería de ser no confrontable. Entonces me gustaría pechar o debate. Me gustaría que a miña intervención fora a de pechar o debate. Pero que despois non quero que haxa turno de palabra. Hombre, claro, quero pechar o debate. Entonces non podo pechar o debate. Bueno, quería decir somente tres detalles. Primeiro, o máximo respeto que ten este grupo municipal socialista, que considero que por lo que vexo eu, mis compañeros, eu sempre fomos respetuosos con todos os grupos desta corporación, e vamos a seguir sendo porque é o noso carácter e a nosa maneira de ser. Despois, quería outra apreciación. A verdade é que, co máximo respeto, non me gustou a mestura que fixo vostede, que si ETA, que si... Non, é que non me gustou, non por nada. Asumo que o noso grupo parlamentario socialista e que o noso goberno comete errores e a veces insulta e a veces falta a verdade, etc. Asumo, e non me gusta, Pero o sustancial desta moción era reixeitar a violencia verbal, a violencia física e condenar todos os ataques do que está pasando últimamente. Que quere vostede que condenemos desde os tempos pretéritos? Presento unha emenda, metémola aquí, se a presenta ben, e aprobámosla tamén. Quero dicir con isto, que nós, desde esta tribuna, queremos que non haxa confrontacións. Aquí, como decía o voceiro do grupo BNG, hai debate, evidentemente que hai debate, pero hasta este momento, insultos, eu, a verdade é que non vin. A mellor, alguén pode dicir que hubo, pero, digo, neste tempo que estuvo pero nesta corporación de 2023 a 2027 non vin ningún insulto. Espero retirarme cando me toque, antes ou temprano, sin escoitar ningún insulto. Non digo de proferir, que eu non vou a proferir ningún insulto nunca, pero de escoitalos nesta corporación, porque lles teño respeto a todos vostedes e quero que ese respeto
esa estima que lles teño non se me caia. Independentemente de que opinemos distinto, é moi diferente. Entonces, gracias ao Grupo Esquerda Unida e gracias ao Grupo do BNG por apoiar esta moción, e por min, non vou a falar máis. Partido Popular. Pois mire, señor Joaquín, normal que non lle gustase a miña intervención, normal, porque as verdades a veces doen. E eu creo que cando empecé a miña intervención o dixen clarísimamente. Non é verdad, Partido Socialista, que esta ruptura que ustedes denuncian aquí por estes feitos, polos escraches, por atacar sedes, se produzca desde fai 2 anos. E en eso creo que todos concordaremos en que non é verdad. Nin incluso as frases tan concordantes do Bloque Nacionalista Galego que nos intenta falsear unha manifestación dos traballadores. Si, hombre, teñen dereito os traballadores, pero se usted me está falando do Ato de Ferrol, os que estamos ali teñemos dereito de libertad e podemos salir dos sitios. O tema é que non nos deixaron salir. Era a 1 da mañá, unha manifestación non convocada. Cercáronos e nos encerraron ali. Entonces, bueno, a manifestación dos traballadores creo que aquí, por moito de que houbera algún que traballaba de verdade efectivamente, non é do que estamos falando. Entonces, concordia, eso é condenable. Vale. A voceira do Grupo Mixto, mire, que usted diga que lle dan noxo os votantes do Partido Popular, por moito Barrio Sésamo que usted vira que xa lle veu de coller bastante maior, non a xustifica. Como unha señora que sea presidenta da súa comunidade e diga hijo de la fruta. É que usted está... Ese é o seu problema, sabe? Nós vemos... Sí, porque usted é sectaria. Para min está tan mal feito, sí señora, para min está tan mal feito da comunidade ou da presidenta Ayuso, si é certo que lle quería chamar eso, e usted o escribiu. Usted non hai dudas, dame noxo os votantes do Partido Popular. E iso que usted non entende, as dúas cosas son condenables, reprobables e noxentas, como diría usted. Pero que aquí se trae unha moción que se nos fala de pluralismo político. E estuvo moi ben a intervención do Bloque Nacionalista Galego, porque antes me refería a usted que foron os que impediron que se debatera, non que votaran a favor, que impediron que se debatera, pero o Bloque Nacionalista Galego, aquela moción para defender os votantes do Partido Popular, tamén votou en contra de que se debatera. Entonces, nós reiteramos o dito, non podemos apoiar esta moción polos seus exposicións de motivos, condenamos toda clase de violencia verbal, física, partidos políticos e tamén medios de comunicación sin ningún tipo de exclusión, de a COPE hasta a cadena SER, para que se nos entenda. E nada máis. Esquerda Unida, BNG, Partido Socialista, quere rematar? Non? Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 7, mocións urxentes, e nos traemos un asunto de urxencia que foi enviado aos voceiros tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, que é a adxudicación do contrato de servizos de axuda no fogar no Concello, despois de que teña que vir a pleno esta adxudicación de contrato. Tiveron para entregar a documentación era hasta o día 30, xa comentamos na Xunta de Voceiros e de Voceiras que podería ser que viñera por urxencia, pois os plazos e os días son os que son, entón, pois por eso traemos agora este asunto. Así que pasamos a, palabras, non? Pois pasamos á votación da urxencia, votos a favor. Unanimidade. Pois paso a palabra ao concelleiro de Benestar Social. Boa tarde. Bueno,
este contrato polo importe económico que ten e de aprobación do Pleno, rematouse todo o proceso de contratación do mesmo, a empresa presentou a documentación que tiña que presentar e tiña un prazo, polo tipo ademais de contrato, un prazo bastante longo e chegou ao límite do prazo para presentar a documentación que foi o pasado día 30, non? Entón, como comentamos na Xunta de Voceiros, se chegaba toda a documentación nese día 30, poderíamos traer a proposta por urxencia e é o que se trae, non? A adxudicataria é a empresa Os Ventos e é un contrato pola prestación do servizo de axuda no fogar. E os acordos son tres. O primeiro, excluir a Óbolo S.C.A., que é de interés social, é unha empresa que non cumpría as prescripcións técnicas do prego, e segundo, adxudicar o contrato de axuda no fogar do Concello de Fene a Mercantil Os Ventos e Innovación en Servizos, e con un prezo de 21,11 euros a hora. A duración é de un ano, prorrogable por outro ano. A empresa actual cesará o 30 deste mes, o 30 de outubro, e, temos este mes para facer a transición dunha empresa a outra, e esa é tamén unha das razóns polas que urxía traelo, porque son moitas persoas usuarias e un cuadro de persoal tamén amplo. Partido Popular? Partido Socialista? Esquerda Unida? Vale, pois pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 8. Robos e preguntas. Partido Popular. Queríamos empezar por unha pregunta na vía do tren en Maniños hacia Brea, no Catalán. Amañáronse o partido firme, xa solicitáramos aquí ningún pleno no Partido Popular, que se estaba hundindo, pero non deixaron con esta reparación unha zona para que non se acumule a auga cando chove, e é unha zona onde sole pasar a acumulación de auga ali. E entón nos queríamos preguntar se van facer algún tipo de obra para subsanar isto. A choiva xa ven aí, a temporada de choiva, e se van tamén a reclamar ao DIF que arreglen esa ponte que está en un estado moi lamentable. Xa preguntamos por este tema antes do verán e non sabemos se por parte do Goberno se fixo algunha xestión con a DIF en canto ás deficiencias da ponte. Despois queremos preguntarlle sobre as queixas por ruídos. Incluso houve algún veciño que acudiu aquí ao pleno, se presentan por rexistro de entrada tamén en relación con locais. Se nos dixo aquí que nun principio que se falara coa Policía Local de Narón, pero noutro pleno o novo concelleiro de Policía nos dixo que pediran presupostos a empresas para realizar as medicións e comprobar efectivamente se neses locais onde existen esas denuncias se cumplía a normativa vixente. Nos gustaría saber que despois deste bandazo de respostas en que punto está este tema, se xa se pediron eses orzamentos, se xa está resolto, se xa está contratado, etcétera, que nos informe, non? Por outro lado, a oposición, o Partido Popular neste caso, seguimos pendentes desde fai 2 ou 3 plenos dese informe no que se sustenta a decisión da alcaldía de por primeira vez, despois, o que xa levo aquí moitos anos, de non deixar falar ni intervir a oposición, os grupos da oposición nas dacións de contas, algo que se acaba de cambiar coa nova alcaldesa, pero que sí se lle permite falar, en cambio, os concelleiros do grupo de goberno nese punto. Si nos poden dar traslado dese informe, que xa fai polo menos 2 plenos que se nos dixo que se nos iba a dar traslado o argumentario xurídico. Tamén seguimos, isto sí que xa nos preocupa realmente moitísimo, non? Seguimos sin recibir copia dos contratos do alugueiro dos vehículos, tanto de servicios como de recollida da basura. Eu creo que este é o 4º pleno no que solicitamos eses contratos en relación con unhas facturas dudosas emitidas neste contrato, e foi o propio concelleiro que nos dixo que existía un contrato de alquiler e que se nos remitiría. Rogaríamos que se nos indique, tanto en este caso como no anterior,
se nos van a facilitar o solicitado despois de 4 plenos que vimos preguntando por él, ou se noutro caso teremos que actuar de algunha outra forma, recurrindo a unha instancia superior, o cual nos dá bastante pena, pero xa son 4 plenos seguidos. Despois, vemos que existe en relación ás peticións de rexistro, vemos unha solicitud dun veciño que solicita unha xuntanza con carácter urxente á alcaldía para tratar un grave problema de saúde público. Non podemos decir o nombre do señor, pero, bueno, un grave problema de saúde pública. Queremos saber, non creo que se reciban moitas solicitudes destas xuntanzas, si nos pode dicir vostedes a que se debe ese grave problema de saúde pública, si xa mantiveron esa reunión ou si teñen pensado convocarla en breves, isto do 10 de setembro. Tamén vemos que en relación coa praia do Carril de Barallobre, en setembro tamén se comunica, notifica, un informe de inspección que vai dirixido á Consellería de Servicios e Medio Ambiente e queremos saber en que consiste ese informe de inspección, se non lo poden aclarar. Tamén queremos preguntar por un requerimento que recibe o Concello en relación á convocatoria de subvencións para o ano 2025, a adxudicación de equipamentos de emerxencia en régimen de competencia da Xunta de Galicia. Isto desde setembro, o sea, que coñecemento teñen que ter. Queremos saber en que consiste ese requerimento, queremos saber que se solicitou en esa convocatoria de subvención, son equipamentos de emerxencia que se pretende adquirir e que non lo digan. Tamén queremos saber unha comunicación que chega da Axencia Española de Protección de Datos, non a primeira vez que a este goberno lle chega unha comunicación, incluso que sanciona por vulnerar a protección de datos dos cidadáns, pero neste caso o vemos bastante grave, porque lle dan traslado dunha reclamación e solicitude de información respecto ao consentimento dunha fotografía dun menor en unha festa de fin de curso. Isto do 11 de setembro, estamos en outubro, coñecer o teñen que coñecer. Que nos informen como vai o trámite deste expediente, que nos parece gravísimo, e que pasou aquí. Despois tamén queremos preguntarlle para a Conselleira de Medio Ambiente, preguntarlle tamén por un acordo de iniciación de expediente sancionador en materia de vertidas de aguas residuais, un vertido non autorizado susceptible de alterar a calidade da auga. Isto é de 11 de setembro, pero nos pon en que parte do Concello está, pero, bueno, por fortuna non teremos moitísimos expedientes neste sentido. Bueno, uns días despois tamén vemos que en relación coa praia do Carril volve a chegar outro requerimento en relación con un vertido de aguas residuais, uns días despois, a dominio público marítimo terrestre. Non sei se xa están tomando conta dese, se procederon a subsonalos, se dunha vivienda particular ou se dunha instalación municipal. Despois tamén nos gustaría saber para o Concelleiro de Facenda unha comunicación que chega dunha auditoría das medidas adoptadas polas entidades locais de Galicia para reducir a temporalidade no emprego público de personal, e do Consello de Contas de Galicia. Non sei se usted, o concelleiro de personal, nos gustaría saber en que consisten esa auditoría e que medidas propoñen ou que medidas ten que tomar o Concello, ou se simplemente é un traslado de información, non? E tamén ese mesmo día lle solicitan ao Concello que comunique as medidas que tomou para reducir esa temporalidade do Consello de Contas de Galicia. Despois, co tema da tala de eucaliptos, que nós no pleno pasado non preguntamos, pero este sí que vamos a preguntar. Bueno, somos coñecedores de que existe unha reivindicación social moi numerable que lle solicita a este goberno que non proceda a corta desas talas, non? Bueno, non me poñas esta cara, señor concelleiro de urbanismo, usted sale falando no periódico, xa sei que os veciños non quere tantos, non haga que lle colle de sorpresa, porque o rexistro lle chejará, e o periódico no que fala lle farían a pregunta, ou lle pasan a escalinata, como no outro lado. Escaleta, perdón. Pero esta pregunta
E para o concelleiro de Servicios. Sí. Que vai facer vostede con este asunto da tala dos eucaliptos? Teñen ustedes xa autorización de Augas de Galicia? Vai a facer usted algunha xestión? Esta corta era algo inminente no mes de agosto, setembro, estamos en outubro. Denos algunha información ao respecto. Gracias. Despois queremos preguntarlle ao concelleiro de Servicios para ver que ten pensado facer cunha beirarrúa na rúa Río Cádavo, que lle solicita aquí un veciño para que queden transitables e riscos para os peatóns por tapa de granito desfondada. Non sei se usted xa tomaron nota. Isto é do 14 de setembro, xa levamos medio mes. Se usted tomou nota, se vai facer algo, se xa reparou, se ten pensado facelo, se cando vai facer ou se nunca o vai facer. Despois, tamén vemos que existe unha información relativa ás actuacións cos árbores en risco de caídas existentes no cauce do río Cádavo. Isto é de Augas de Galicia. Se usted nos pode informar que parte do río Cádavo se refire. Se non o conoce, pois nos diga que non. E que actuacións ten pensado facer, porque isto é do 12 de setembro. Augas de Galicia que require o Concello en relación cos árboles que están en risco de caída e que se nos pode decir calos son. Sabemos que os do río Cádavo, os do Parque Lineal non son, se nos pode decir de onde son. Queríamos preguntarlle pola petición de unha veciña que xa estuvo aquí no pleno, que lle solicita no 5 de setembro á alcaldía unha reunión coa señora alcaldesa para trasladarlle unha serie de reivindicacións por un tema de ruídos, por un tema de abandono do seu edificio, e queríamos preguntarlle á señora alcaldesa se recibiu esta señora, se a convocou desde o 5 de outubro, setembro, que lle solicitou esta entrevista, se se reuniu con esta señora que lle solicita poderse reunir con usted en nombre da comunidade de propietarios. Tamén vemos que existen requerimentos e avalación por parte da Xunta de Galicia e en relación coa avalación dos riscos laborais da Oficina de Xustiza, o sea, do Xuzgado de Paz que temos aquí en Fene. Nos gustaría preguntar que van a facer con isto, non? Con esta evaluación de riscos, con esta inspección. Estes serán uns asuntos que se levaban ao Comité de Seguridade e Saúde, que é obligatorio convocar cada ano, pero que este goberno leva desde antes da pandemia sin convocar, donde no outro era no temas económicos, no ámbito educativo, e este afecta aos traballadores deste Concello tamén. E en este caso, hubo unha reunión fai 2 anos, non? Si, cando empezou a legislatura. E nunca ningunha nada máis. E cando teñen pensado, enlazamos unha con outra, que sempre lle preguntamos, cando teñen pensado convocar o Comité de Seguridade e Saúde. Queremos trasladarlle as queixas dun veciño de Fene en relación coas cortas dos xardíns de San Valentín. Según di este veciño que se queixa, cando pasan a cortar os xardíns, pois que as empresas que se encargan disto que non protexen os vehículos e que o seu vehículo está danado e que non é a primeira vez que se dan a moitos máis vehículos e que pide, por favor, que se requiran as empresas para que procedan a cortada a limpeza dos xardíns e o seu limpeza dunha maneira seguindo as normas. Non sei se ustedes tomaron nota desta queixa, se ya trasladaron á empresa que o presta. Tamén queríamos preguntarlle pola duplicidade de recibos nas liquidacións das tasas do bombeo da EDAR. Son numerosos os veciños que están recibindo duplicidade de recibos. O máis grave de todo iso, que moitos están domiciliados, chegan con outro DNI, pero se lle cargan na mesma conta, e se están procedendo a realizar algunha revisión ao respecto, se van a xestionar. Sabemos que está delegado, pero a vigilancia corresponde ao Concello.
Tamén na estrada en Limodre, na estrada de Cabanas, os veciños nos solicitan que lles requiramos porque siguen sin poder conectarse a auga, non? Despois, volvemos a ver esa reclamación de cantidades do convenio de colaboración entre os concellos de Fene, Cambenas e Ares para a xestión compartida do punto limpio de Vilar do Colo. Nos gustaría preguntar por que chega isto de parte do Concello de Ares e por que ten que reclamar isto. Tamén o Concello de Cabanas nos require isto, ou se ao mellor é un error. No, isto é rexistro de entrada, igual está mal numerado, entonces ustedes lo teñen que aclarar. O Concello de Cabanas comunica o Concello a cota e a reclamación de cantidades, igual está mal redactado. Home, está copiado do rexistro. Se usted o rexistra mal, pois... Tamén, entonces, isto xa está, son as cuotas que teñen que pagar eles, está mal numerado no rexistro. Tamén queremos preguntarlle por unha denuncia a través do calendario de denuncias da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística habilitada no Sistema de Integración de Atención á Ciudadanía, unha comunicación que chega a este Concello o 30 de setembro do ano 2025. Queríamos preguntar se era simplemente unha denuncia que dan traslado, porque realmente a protección da legalidade urbanística a Axencia é a que tramita eles os expedientes, desde que o fan de oficio ou que o lle dá traslado ao Concello. Non entendemos por que remiten aquí ese tipo de comunicación. Tamén queremos preguntarlle se, por relación coa solicitude dun contenedor en Rúas Almeiras, se o Concelleiro de Servicios Mantemento se o vai a cumplir este requerimento ou se non. Despois, o Concelleiro de Servicios Sociales. Mire, xa así, a grosso modo, e solamente no mes de setembro, en relación co servicio de axuda no fogar, e é exagerado. É exagerado as queixas que existen con respecto ao servicio de axuda no fogar. Que actuación están facendo para remediar isto? Porque esta situación se ven producindo desde fai moitos anos, coa anterior empresa se subsanaba coa nova adxudicación, acabamos de aprobar un contrato, pois teñen que buscar algunha medida ao respecto, porque son como 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 queixas con a representación, co mal funcionamento do servicio de axuda no fogar. Despois tamén preguntarlle por a solicitude da AMPA de CIP da Xunqueira, que lle pide por escrito que procedan a atender, dar por entendido a súa comunicación. Entón, eu lle pregunto se atenderon a AMPA da Xunqueira, a petición, e se lle deron cumprimento. Despois tamén o Consello de Contas lle require para que recorden a importancia de render as contas do exercicio 2024 antes do 15 de outubro de 2025. Isto que é un recordatorio sin especificar ou específico este Concello, unha afirmación para todos, ou lle requiren ao Concello de Fene porque non se presentan as contas en tempo e forma. Tamén queríamos preguntarlle ao Concelleiro de Servicios en relación coa tala dos eucaliptos se lle van a dar traslado dese permiso a eses veciños que lle informan, non? Unha cousa é nos lle preguntamos se teñen permiso da Galicia, que van a facer, que todo eso. Pois teñen esa plataforma veciñal ou uns veciños que lle solicitan que lles informen sobre estas cousas. Son dúas preguntas distintas e que si nos pode dar traslado. Bueno, hai unha cousa que nos sorprende moitísimo, xa é un tema de personal, non é a primeira vez que o vemos. Vemos aquí unhas, non sei se son, que se incoan expedientes para a distribución de efectivos da Policía Local. Señor Concelleiro, lle preguntábamos no anterior pleno se o seu obxectivo era acabar coa Policía Local, vostede nos falaba de
de nada, que iba a estruturar, que non iba a haber o fin de semana, que había algúns días que non había. Si nos pode dicir usted que son estes expedientes que usted está a facer, porque antes como redistribuía as xornadas de traballo ou como facía, en que consisten estes expedientes que está vostede a incoar, que nos chaman moitísimo dirixidos a axentes da policía. E que ten pensado para solucionar esta parálisis que existe aquí? Temos unha petición de un axente que ten a plaza aquí neste Concello. Ustedes, sin ter axentes de policía, lle aprobaron unha comisión de servicio noutro Concello, o sea, non temos, vai de donde queiras. Pero ora ven a prórroga. Van a firmala ustedes? Digo, porque se usted na súa resposta me vai dicir que non teño os policías que están de baixa. Non, ten algún que está en activo. Entón, desde aquí lle pregunto, ustedes van a autorizar esa prórroga desa comisión de servicio noutro Concello que sí que ten axentes, dun axente que este a súa plaza? Todos somos conscientes que hai que fomentar a mobilidade, que os traballadores te ven, pero que as súas respostas son non teño traballadores que están de baixa. Entón, a pregunta é moi clara. Vai a firmar esa prórroga de comisión? Vai a autorizala? En relación co tema das facturas, xa nos vamos a centrar no tema das facturas, non? Mire, algo que non pasaba, e, bueno, haz fai anos sí que pasaba, pero ahora solamente pasa con ustedes. Xa lle preguntamos aquí en varias ocasións, bueno, ustedes pagan tarde, mal e arrastro, non é o que diga o Partido Popular, o digo os técnicos, os concellos tienen que pagar nun plazo de 33 días, que se estaba a cumplir, estos señores chegan aquí e estamos en 100 e pico, 80 e pico días, fantástico. E aún por encima se pagan, quedan 1.700.000 euros sin pagar, este ano quedaron 2,5 millóns do ano pasado, e o que falta, que veñen as seguintes 2,5 millóns nun orzamento de 12 millóns. E entonces vemos que proveedores deste Concello se lle solicitan certificados de facturas pendentes de pago, porque están sustentando actividades, servicios que lle prestan a este Concello e este Concello non paga en tempo e forma. E entonces preguntarlle, van a emitir esos certificados de facturas pendientes de pago a día de hoxe que lle están a solicitar, e o máis importante, van a pagar esas facturas? Despois, queremos preguntarlle, mire, no expediente 2025 G6 333, que, bueno, a usted vai dicir como se me falara en chino mandarín, pero igual con isto sí, isto é escandaloso. Este goberno, na relación de facturas 2025-46, pagou unha factura do 4 de xuño de 2025 por importe de 1.461 a unha empresa reparación de socavón con medios mecánicos e manuais na DP 3501, Maniños, nunha carretera da Diputación Provincial que non é competencia municipal. Isto é gravísimo, gravísimo. Máxime, tendo en conta... Sí, é gravísimo. Sí, é moi grave. É moi grave. En primeiro lugar, porque este expediente xa se fai sin argumentación ninguna. Esta carretera que baixa o Buelle de Maniños en frente da panadería de Maniños. Non, nos vamos a solicitar copia desta factura. E máis que se lle paga a Diputación Provincial da Coruña, que non fixo absolutamente nada por este Concello. E cada vez menos. Isto é gravísimo. Vamos a solicitar esta copia de factura. E, por favor, lle rogamos que non se nos traslade como tema do aluguer do camión do lixo, que estamos esperando por ele, desde fai 5 meses. Non sei que teñe que esconder este goberno para non ter traslado del. Ou igual non existe. Gravísimo. Non se pagan as de aquí e se pagan as de proveedores que fan obras donde non son tal. De entrada, nos xa queremos esa copia desa factura e que se nos remita a maior brevedade posible. Despois, vamos a preguntar por unha serie de facturas dun proveedor
novo, que son José Antonio Fernández, non poden nin cif ni nada, e queríamos preguntarlle por un traslado do colector, si non pone absolutamente nada, non sei se é un autónomo, quen é, non sei, tampouco me importa, traslado de colector de vidrio con camión de grúa. Non me importa quen son os proveedores, me importa que se presten os servicios, que se facture ben e que se pague ben. Eso que me importa. A mí quen é o proveedor, a mí non me pasa como a vostedes. Eu non miro por números, por nombres, nin selecciono. Non. A pregunta é a seguinte. Traslado do colector de vidrio con camión de grúa. Pero este servicio xa non está en gestión. Por que teñen que chamar a un señor para que traslade un camión de vidrio e pagarlle? Aquí existe un camión grúa, existen chóferes. Nos pode explicar por que é isto? Despois, servicio de camión grúa para traslado de ramas dende a Ortiña ao punto de reciclaxe. Este non é o contrato que está ahora en vigor. Ustedes suscribiron un contrato de limpieza de pode ou de algo así, e aquí se están facturando cantidades, traslado das ramas. Se eu nun contrato teño a limpeza de cortar ramas e de todo eso, non podo pasar o traslado das ramas. Despois, queremos preguntarlle por isto. Unha factura de 1.064 euros. Reparación do peche da pista polideportiva de San Valentín. 1.064. Pero que esa mesma empresa no mesmo día pasa outra factura por 513, reparación da parte baixa do pista polideportiva de San Valentín. Isto é incomprensible. Se vai arreglar o peche de San Valentín, terá que facer unha factura e amañar o peche de San Valentín. Que nos la explique. 530,78. Despois. Bueno, aquí estaba o que faltaba, que xa lle preguntaba, nos parecía moi raro que por parte dese taller que estamos esperando por ese contrato de alquiler dese vehículo, un taller que alquila vehículos, pero a maiores temos aquí os contratos. Preguntámoslle por as facturas e non había ninguna factura, non se emitía ninguna factura. Que lle pasa a este taller que non lle emite factura de alquiler? E usted supostamente nos dixo que tiña un contrato de alquiler. Non, cando os contratos de alquiler dun vehículo se pasan mes a mes. Pois agora nos encontramos 1.391, todos do mesmo día, 1.391, 1.391, 1.391, 1.391, 7 facturas de 1.391 do alquiler de un vehículo, todas do 12 de agosto, 005 JDR. Nos lo explica. Podes explicar o concelleiro de Facenda ou o concelleiro de Servicios esta situación? É que isto é algo sangrante. Cando a hora alcaldesa, anterior concelleira, deixou o posto, isto clama voceo. Clama voceo e ainda estamos esperando polos contratos e polas facturas que aínda a día de hoxe non podemos ver, desde fai máis de 4 meses. Pero que usted sigue unha senda casi peor, porque isto é un escándalo. Como polo mesmo vehículo se van a pasar 7 facturas nun contrato, nun arrendamento de alquiler? Señor concelleiro de Facenda, atento, É que eso é moi grave. A mí me parece gravísimo. Se existe un contrato que che pasen 7 facturas ao mesmo día, a que meses se corresponde? Cando está a execución do contrato? Haberá que velo. Despois, volvemos a encontrarnos con que o mesmo día se pasan 2 facturas de reparación do mesmo vehículo, o mesmo día. Do mesmo vehículo. Como pode ser posible que se amañe un vehículo e no mesmo día se volve a amañar o vehículo? Volve a ser o mismo que pasaba cando preguntábamos por esas facturas, que a día de hoxe ainda estamos pendentes de aclaración pola anterior concelleira, hoxe alcaldesa, e polo actual concelleiro que heredará estas preguntas. Despois, queríamos preguntarlle por que se lle contrata a este taller ou a calquera empresa,
Servicio traslado garaxe municipal para acceso ao vehículo matrícula tal. Mire, eu creo que ya deixamos moi claro que nos explique por que ustedes contratan a unha empresa privada para que veña a coller un coche aquí un garaxe e pase 100 euros o vehículo. Por vir hasta aquí, 100 euros pola factura. É que son facturas incomprensibles. O sea, é que para aquela persona que escoite di, pero isto é unha locura, é que non se entende, non se entende. Isto pasa un filtro. Sí, falle gracia, é que isto é unha locura, pero ustedes o pasan e o votan e o pagan. Que a xente que traballa ten dereito a cobrar. Se eu non poño en duda que este isto feito, primeiro, por que contratan estas cousas? Segundo, xa tuvemos un pleno bastante abundante e sigue igual. Usted, concelleiro de Facenda, sigue igual. Sigue dando por boas estas facturas e espero que non las explique. Despois, recollida e desplazamento, recollida e reparación do vehículo, servicios de desplazamento, 900 euros. Un vehículo que fora reparado o 12 de abril de 2024 e tamén había unha factura exagerada que se preguntou precisamente por este tema. Despois, servicio de entrega de tractor e recollida de camión. 687, servicio de recollida e entrega. Que alguén nos explique esa factura que poda emitir un taller e a que se corresponde. Despois, servicio e entrega de tractor Ford C tal. É que non é verdad. Esa matrícula non existe. É que é exagerado. Que eu non digo que o proveedor, como ustedes igual non lle pasan ben os datos, pois igual non os ten, me extraña, porque lévanos aquí. Pero que ustedes están suscribindo estas facturas que os datos non son correctos. E, por tanto, como non son correctos, non sabemos se realmente se refire a reparacións e que nos gustaría que non la aclarara. Eu lle digo o expediente que e este tamén, reparado o 12 de abril de 2025 cunha factura que veo aquí e que estaba, non? Despois, 4.099 euros. E o concepto é 4.099. Servicio de desplazamento e recollida. Pero non o devolve. Porque como hai recollida, devolución, ou ora cando devolva, esta é unha factura do 26 de agosto, vai ser máis de 4.099 euros. Quero dicir, non hai criterio. O sea, cobramos, ustedes para xustificar estas facturas, non lo veñen a coller e non lo devolven. Entón, por eso pasan a reparación máis 180 euros, non era o que había. E despois esta sí que é boa, Desplazamento urxente. Cementerio de Barallobra, asistencia, exámenes, capacitación. Bueno, por Dios, esta, mira, eu digo que o resto a revise. Non as vamos a deixar morrer. Porque vamos a preguntar por elas. E vamos a seguir preguntando por elas. Porque xa yo dixemos fai 4 meses no pleno cando traxeron as facturas moi similares, máis exageradas, para a súa aprobación. Esperemos que nesa ocasión a actual alcaldesa, que conocía daquelas, pois conteste algunha pregunta. Pero é que isto xa é seu, desde agosto. Como pode ser un desplazamento urxente para asistir a un examen de capacitación? Hombre, por favor, pero expliquen estas cosas. Primeiro, por que un taller ten que ir a un examen de capacitación? Segundo, que exámenes de capacitación fai o Concello? Que non lo diga o concelleiro de personal. Que exámenes de capacitación? Despois, como é por urxencia? Como é urxente ir a un desplazamento dun examen que ten que estar previsto? Ou colleron a 4 pola calle e dixeron, veñan ustedes a examinarse? Hombre, pois 375 euros. E un suma sigue. Outro servicio urxente, remolque de 2 eixos, sustitución 4 neumáticos, 572. Bueno, hombre, yo creo, sinceramente, que isto clama o CEO. E con estas preguntas xa non lle preguntamos nada máis. Xa terminamos. Partido Socialista. Gracias, presidenta. O Partido Socialista tiña 22 preguntas para formular ao Goberno, pero visto que hai 3 turnos de palabras
e que un deles xa se foi por lo extenso que está sendo este pleno. Imos deixar estas preguntas para o pleno seguinte, salvo dúas que queremos que as preparen para contestar, porque supoño que non poderán contestar neste momento. Non, digo porque fan referencia. Vamos a ver. Sí. Unha delas é un rogo e unha pregunta ao mesmo tempo. Mire, o día 26 deste mes pasado, na relación de facturas 1210, as aprobou a alcaldesa con un decreto de alcaldía e nos gustaría facer unha pregunta e un rogo ao mesmo tempo. Teñen pensado facer vostedes algún estudio ou comprobación da factura número 1146 de 13 de marzo de 2025 por un importe de 45.127 euros correspondiente al consumo de luz de un mes, el mes de febrero, de la depuradora de Aldea do Rilo? Outra factura que aparece nesa relación que falábamos antes, tamén por un consumo de enerxía de decembro de 2024, que nos pasan agora, del contador Lugar da Ribeiroa, estación de bombeo, por un importe de 17.747,42 céntimos. Non lles parece axeitado facer unha comprobación do bo estado dese contador, deses dous contadores, é que 45.000 euros nun mes, parecenos que o contador volveuse loco e non parou. Ya digo, de un mes, 45.000 euros. E o outro contador, 17.000. Eu pediría, eu lles fago o rogo, de que pidan vostedes á empresa de enerxía eléctrica que lles cambien o contador. Non vai a ser o que lleve ese contador a un técnico para mirar, porque non sería a primeira vez que un contador está tolo e dá unhas lecturas, de feito temos juicios de particulares que lle gañan a natos e os xuizos. O contador está mal, se fai a comprobación dese contador e teñen que devolverle, pois eu lles pido que vostedes fagan esa xestión diante da empresa eléctrica, porque 45.000 euros un mes pareceme super excesivo. E outra, e xa remato, para deixarlle o turno de palabras o antes posible aos veciños que están aquí e que están soportando os nosos debates. Con respecto á relación de facturas, hai unha, la relación de facturas 46 deste año, la relación de facturas F/2025/46, que estaban informadas desfavorablemente esa relación por un importe de 159.000 euros. Pois ben, lles pedimos que para a vindeira Comisión Económica, non fai falta que sexa neste pleno, por iso dicíamos que íbamos a acabar enseguida, nos informen e ensinen ou aporten as fotocopias das seguintes facturas: da 3090, da 3091, da 3092 e da 3093. Teñen que ver con uns servicios dunha empresa, un taller que fixo unhas reparacións e que nos parece que pode haber duplicidade polos conceptos que ali veñen. En alguna delas se está solapando ou a persoa que escribiu algo que a nos non nos cadra. Pode haber un solapamento e se pode estar pagando algún concepto por doble partida. Entón, les pedimos que na seguinte comisión traigan copias desas facturas, nos las amosen, nos las enseñen os albaráns aos que fan referencia a esas facturas. E xa non abondamos máis, o resto das 22 preguntas que tiñamos pensado facer, unha de elas é algo que vemos recurrente, que xa non é a primeira vez que chega aquí, que é unha reclamación polo estado de abandono dunhas fincas na rúa Porto do Río, que xa o ano pasado este grupo xa defendeu que se actuara contra eses veciños que non manteñen as súas fincas e que poñen en peligro
casas que hai ali ao lado, entonces, bueno, xa faremos todas as preguntas para o vindeiro pleno. Gracias pola atención. Comezamos, concelleiro de Facenda. Ola, boa tarde a todas e todos. Bueno, eu vou contestar a unha pregunta que tiña do pleno anterior, que era polas facturas que entraran no ano 2024 e cando tiñamos pensado pagalas. As 12 facturas do ano 2024, que vou explicar agora cales son para que poidan tomar nota, o resto das facturas do ano 2024 que estaban nesa relación do mes pasado xa estaban pagadas no mes de xullo. Quedan 12 facturas por pagar, unha se falou xa no pleno anterior, que é a do catering e tal. Despois hai 10 facturas da SGAE, que son de actividades realizadas fai máis de 5 ou 6 anos e estamos mirando se corresponde abonar esas facturas ou non, porque prescribiu o prazo de reclamación. E queda outra que é a mellora superficial dunha capa bituminosa da empresa Sergonsa Servicios, que aí estaban vostedes gobernando, supoño que saberán dos motivos desa factura e por que está pendente de pago. O resto xa están, de 2024 están todas pagadas. E das preguntas de agora, para rematar o antes posible, contestarei en comisión ou no seguinte pleno. Falta, perdón, concelleira de Deportes. Hola, boa tarde. Bueno, en relación á reclamación na Xencia de Protección de Datos, vou a explicar o caso. Sucedeu unha festa de fin de curso, unha festa infantil da piscina de Centieiras, e, bueno, todas as persoas que ali estaban tiñan cesión de imaxe, polo tanto, se estaban a quitar fotos, como se fai sempre, e en ese momento, bueno, unha das persoas adultas acompañantes fixo a reclamación de que, por favor, non se quitara fotos a súa crianza, que non daba o consentimento, e nese momento se lle explicou que se procedía a borrar a foto, se pediu disculpas e que non se sacaría fotos. Esta persoa presenta unha reclamación que agora mesmo está no delegado de Protección de Datos do Concello, xa se remetiu a documentación pertinente e comprobouse, efectivamente, que tiña cedido, no momento de inscripción, cedeu o uso de imaxe da súa crianza. Por lo tanto, estamos en ese punto agora mesmo. Pola miña banda, nada máis. Grazas. Concelleira de Medio Ambiente. En canto ao informe de inspección da Xunta, da Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia referente á Praia do Carril, é unha analítica de augas que se realizou ali na praia e imagino que era cando nos remitiron os resultados, non no que se reflexaba que había un verquido. En canto ao requerimento da Praia do Carril, entendo que foi o requerimento que logo cursou a Xunta de Galicia e que, bueno, están agora mesmo os técnicos coa alegación. Ali está pendente de facer unha actuación e nada máis. E referente á sanción de aguas residuais do día 11 de setembro, bueno, agora mesmo, 11 de setembro, non sei se é, pero que hai pendente, é o verquido que había no edificio do Río Cádabo en Perlío, do que xa din conta, que se realizaron un requerimento aos propietarios e, bueno, e estamos os técnicos coa alegación. Logo tamén me preguntaba referente a unha solicitude da AMPA da Xunqueira, non teño coñecemento, pero si é certo que estiven aquí falando con alguén da AMPA e pode ser porque tiñan dúbidas a hora de nomear aos representantes para o Consello Escolar e digo eu se sería algo deso porque realmente non me chegou nada máis. Pola miña banda, nada máis. Concelleiro de Servicios. Hola, boa tarde a todos e a todas. Bueno, en canto ao tema das deficiencias da ponte do tren de Maniños, hai que decir que xa se subsanou, comprobáronse as tuberías, Viacua pasou unha cámara polas tuberías e procedeuse a cambiar esas tuberías polo posible mal estado e formigonouse a superficie
deixando 3 centímetros para o posterior aglomerado e os aliviadeiros da auga tamén, que é o único que falta, non? En canto ao tema das queixas de ruídos do Carballo, pois si, xa hai orzamentos e os... Como? Non dixeches? Bueno, da igual. Bueno, neste caso concreto xa hai orzamentos e nos vindeiros, nos próximos días, pois se levará a cabo esa medición de sonido. En canto a beirarrúa do Río Cádabo, a tapa esfondada, teño que decir que non tiña coñecemento, pero evidentemente se tomarán medidas ao respecto. E o tema tamén das queixas dun veciño por protexer os vehículos, é certo que se mandou unhas fotos e había pois no lateral do vehículo había erva, pero eu teño que decir que sempre se sinaliza os lugares onde se van a cortar, aínda así, pois se lle trasladará á empresa tamén, pois eso, que haxa un pouco máis de atención por si pode haber algún vehículo que este nunha zona pois un pouco de risco, non? Tamén recollimos a solicitude do contenedor en Almieiras, que próximamente procederemos a súa colocación. E falta o tema da comisión do policía que está en comisión de servicio, pois obviamente estamos nunha situación delicada. Tamén falou vostede dos cambios. Non, simplemente houve un cambio de horario agora co comezo dos colexios, porque pensábamos que na situación na que estábamos e cos policías que tiñamos era pois o máis coherente, non? Que tiveran o turno de luns a venres e prescindir da fin de semana, exceptuando momentos puntuais. Está en estudio, pero, bueno, obviamente a situación é delicada, co cal entenderemos que valoraremos todas as opcións e tomaremos unha decisión. E fixo vostede alusión tamén a varias preguntas co tema dos eucaliptos, pero vou ceder ao meu compañeiro Polo de urbanismo. Pola miña banda, nada máis. Concelleiro de urbanismo. Ben, en canto ás medidas de persoal, efectivamente chegou un documento que darei traslado na vindeira comisión cando se realiza a temporalidade no Concello de Fene, e a preocupación principal dese documento, desa solicitud de información, era en relación á estabilización, se estaba realizado e como queda a temporalidade neste Concello despois do proceso de estabilización. É un informe, o do Concello é estadístico, e a solicitud deses números na próxima comisión, isto entre os 3 días, na próxima comisión, e estaba a técnica elaborando a información tamén nesta semana. En canto á avaliación de riscos que entrou do Xulgado de Paz, o edificio está como estaba dende tempo prácticamente iba a decir inmemorial, non, porque nos acordamos, se fixeron poucas actuacións aí, polas características do edificio e pola súa ubicación, pero, como saben, temos mercado ese edificio aí enfrente, da rúa, de enfrente á rúa do Concello. Temos xa avanzada unha memoria e temos que trasladarlle ahora á Deputación para que esa subvención que nos ten concedida nos sirva para adecuar o edificio e ir trasladando para ali os servizos públicos, entre eles o propio Xulgado de Paz. E teño que informar tamén que temos pendente, que nos reunimos cos traballadores e traballadoras do Xulgado, que non dependen do Concello, temos pendente unha reunión coa Xunta, que é responsable dese persoal e dos seus condicións de traballo, incluso da implantación dos novos servizos do Xulgado de Paz, que nin eles mesmos sabían se iban ter que ter sala de videoconferencias, se iban ter que ter espazo para bodas, que espazo de arquivo iban ter que ter, etc. En canto ao escrito da APLU, descoñezo, e xa os informarei en comisión, se entrou un escrito da APLU, nos enviamos cousas á APLU, e a APLU, se nos contestou, non o sei. Se entrou o 30 de setembro, se foi o luns, non teño coñecemento. En canto das cifras, as queixas do SAF, teño que dicir que foron promovidas por este concelleiro, promovidas,
dende os servizos técnicos do departamento, porque é real que hai un problema moi grave de funcionamento e de aplicación dese servicio e que temos moitos problemas, incluso coa propia Xunta, a hora de reclamar ou exixir ou demandar determinado tipo de prestacións cando podíamos volver ao tema da moción, o financiamento, o tipo de servicio, o tipo de regulamentos e o tipo de exixencias que se nos fan ao Concello, pois son, non vou dicir de imposible cumprimento, pero dun cumprimento moi complexo. En canto ao arranxo dunha estrada de Diputación, quere a copia da factura, está ben, a factura teñen acceso a todas e non ten necesidade vostede de poñerse vehemente, a solicítase e entrega e listo. A explicación, hai unha obra municipal feita con un POS donde se actúa, se fai unha acometida nesa estrada, non me acordo, un ano, 2 anos, fai un tempo, con Rúa Beiramar, e esa estrada, ese tramo da acometida se esfonda, repisa, dunha obra que fixo o Concello sobre a estrada de Diputación con autorización de Diputación, é dicir, non é unha obra de Diputación, é unha obra nosa na súa estrada. Bueno, non lo comentan, o capataz da Diputación, o mira a nosa enxeñeira, e, bueno, e chegan ao acordo de, bueno, pois este o amañamos nós. Igual que cando a Diputación lle arrasa un regato á estrada, pois, e non lo quere emplumar a nós, porque as pluviales son cousas nosas, pero ao final o fan eles porque é a súa estrada. Pero en este caso é derivado dunha actuación municipal, dunha obra municipal. Non hai nada escandaloso, nada extraño, non hai, poden preguntar, pero non hai escándalo, non hai extraño, non lle pagamos obras de Diputación. Pero é exactamente o mesmo que o fixemos aquí nesta rúa, podían preguntar por esa, que levantamos as tapas das arquetas na Rúa da Fraga. Porque a Diputación non agora, nunca, cando aglomera, levanta as tapas. E se nós non nos encargamos de levantar as nosas tapas, siguen soterradas. Non preguntaron eso. Non. Pero este rogo se preguntas, non é debate con vostede. Eu lle digo que se fan cousas nas estradas de Diputación. Ese é un exemplo e o outro é unha obra de Diputación. E en canto a tala dos eucaliptos, está nunha finca privada, nunha relación entre un maderista e os propietarios. E cando poidan facer, farán. Esa situación. Non, Aguas de Galicia nos está mareando. Aí están os escritos. Digo nos está mareando porque se falou desde aquí, incluso con os responsables de Aguas de Galicia, falaron persoas interesadas, moi preocupadas polo estado dos eucaliptos. Por certo, eses informes que hai de caída de árbores no contorno do río Cádabo tamén son dos árbores que están no límite co Parque do río Cádabo, do parque, a parte municipal, que, como vostede sabe, caeron polas e hai un informe de Enxeñería Municipal indicando que hai risco de caída. Non é que xa risco, é que xa caeron sobre a baranda do parque. E informes nos que se sustenta a demanda aos propietarios de que retiren eses eucaliptos. E había un informe do ano 2001, a solicitude deste Concello con un informe dos servizos municipais solicitando a tala de 6 eucaliptos dese río porque había unha discrepancia catastral e nós entendíamos que eran do Concello e resulta que cando se mira a fondo estaba mal grafiado en catastro e nin eses eucaliptos eran do Concello, por tanto tuvemos que desistir desa autorización que tiñamos concedida no ano 21, desistimos porque efectivamente non tiñamos posibilidade de cortar eucaliptos que non eran nosos, simplemente. Entonces, cando se lle o propiedade se asume cortalos e iso é o que hai. Con respecto ao que preguntaba vostede sobre a chamada de un veciño por un tema de saúde pública, chamei varias veces e non tendo contestación nunca a chamada, supoñemos que debe de estar mal o teléfono, pasamos un par de veces por ali e tampouco, así que, volveremos a intentalo. Sobre unha reunión que solicitaba a presidenta dunha comunidade de veciños, mantuvemos esa reunión con ela, chegamos, despois de falar e de pasarnos varias fotos e varios documentos, estamos en colaboración con ela e intentando darlle unha solución.
E eu iba a dicirlle unha cousa. Eu nunca deixei como concelleira de servicios, nunca deixei unha pregunta sin contestar. Polo tanto, das últimas que di, trouxen aquí conta razón de todos os documentos e de todas as actuacións que se facían en servicios. E acaba vostede de facer, toma, un xesto bastante desagradable ao meu compañeiro, todo o que dixo antes na moción. Vostede é agresora verbal, hoxe neste pleno non parou. Por favor, estou falando... É que, mire, leccións de moral non lle permito. Non lle permito leccións de moral. No, señora, no. A ustedes, no, señora, sí, non lles permito. Non lle... Non ten o uso da palabra. É que non ten o uso da palabra. Estou falando eu. Polo tanto, todo o que dixo con esas mala educación e contestando continuamente e interrumpindo, e acaba de facer vostede un xesto moi feo ao meu compañeiro. Polo tanto, igual todo o que dixo había que miralo. Penso que quedan todas as preguntas contestadas. Damos paso ás palabras que había. Primeiro está aquí Corina e tedes a palabra. Sí, finalizamos a sesión.